Ben, boas tardes a todos e a todas. Damos comezo a sesión ordinaria do Pleno da Corporación correspondente ao mes de maio. O primeiro punto da orden do día de hoxe é a aprobación de actas, de tres actas correspondentes a sesións anteriores. A primeira delas é a aprobación da acta número 5 do Pleno correspondente á sesión extraordinaria e urxente do 17 de marzo de 2025. Algún conselleiro quere facer algún comentario sobre a acta? Sí. Gracias, señor alcalde. Gustaríanos que se modificara a acta número 6 de 2025 correspondente ao pleno de... Estamos na acta número 5. Vale, perdón. Pues la siguiente, entonces. Non hai nada sobre a acta número 5, pasamos a votar. Votos a favor? Reanxo en Común, Partido Popular e BNG. Abstencións? Votos en contra? Os do Partido Socialista. A seguinte é a aprobación da acta número 6 do Pleno correspondente á sesión ordinaria do 27 de marzo de 2025. Alguén ten algún comentario sobre a acta? Gracias de novo, señor alcalde. O Grupo Socialista expresa de novo a súa disconformidade con respecto a unha acta, máis alá dos contidos que facemos sempre alusión aos rogos e preguntas non respondidos, pero en este caso fai referencia que a acta foi cortada e interrompida ese día no pleno, tal como consta na mesma acta, pero gustaríanos que aparece reflexada na mesma que o presidente sustituto do pleno negouse a dar resposta ás preguntas escritas presentadas por este grupo. Fixemos 3 preguntas continuas á secretaria en ese mesmo momento, informándolle que a legislación lle obligaba a responder ás preguntas escritas que se remitiran con 24 horas de antelación, e o presidente sustituto en ese pleno non o fixo. Gustaríanos que quedara reflexado na acta. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Queda recollida a observación. Pasamos a votar a acta. Votos a favor? Reanxo en Común, Partido Popular e BNG. Abstencións? Votos en contra? Os do Partido Socialista. A seguinte é a aprobación da acta número 7 do Pleno correspondente á sesión ordinaria do 24 de abril do 2025. Alguén ten algún comentario sobre a acta? Sí? Creo que gracias, señor alcalde. Na acta digital aparece reflexado que o alcalde iba a enviarnos un informe ao respecto dunha das cuestións que se solicitou en ese pleno, e a día de hoxe nós non temos constancia de que se nos remitira ningún informe ao respecto. Entendemos que o compromiso do alcalde debe de prevalecer, co cual nós non podemos aprobar a acta porque nos falta información ao respecto. Moitas gracias. Queda a observación recollida. En todo caso, como xa dixen en outras ocasións, aprobar a acta significa que quedou recollido o contido da sesión, non que a partir de aí os compromisos adquiridos ou calquera outra cousa non se efectuaron da maneira que onlle gustaría. O que se vota cando se aproba unha acta, se acta tanto a digital como, en caso de non haber digital, que recolle a secretaria, recolle o falado e acordado no pleno. Iso é o que se fai ao votar unha acta, non ningún outro tipo de consideracións. Pasamos a votar a acta número 7. Votos a favor? Reanxo en Común, Partido Popular e BNG. Abstencións? Votos en contra? Os do Partido Socialista. O seguinte punto da orden do día é o informe proposta relativo a un expediente de investigación sobre un camiño en Asadelos, na parroquia de Asados, que se corresponde coa parcela catastral 9007 e o polígono 53. Como xa saben, con data de 2 de decembro do 2024, mediante providencia da alcaldía, incorporouse a unha serie de documentos que aparecen recollidos no apartado de antecedentes para unha fase previa de investigación de titularidade do camiño ao que facía alusión, e solicitouse á secretaria do Consello de Rianxo informe xurídico respecto do mismo. Ese informe da secretaria emiteuse con data de 3 de decembro de 2024 coas seguintes conclusións. Da análise dos documentos que constan neste expediente non se pode concluir claramente o carácter público ou privado do camiño investigado, dadas as manifestacións contradictorias entre os documentos privados e os documentos públicos. En consecuencia, esta secretaria informa que é necesario proceder á apertura dun expediente de investigación onde se determine a natureza pública ou privada do camiño. A continuación, por acordo plenario, data de 30 de xaneiro de 2025, acórdase incoar expediente de investigación e solicitar dos rexistros que proceden
cantos antecedentes e datos consten relativos ao camiño, incorporándose ao expediente as certificacións que se expediron a tal efecto. Publicouse o acordo de iniciación no Boletín Oficial da Provincia da Coruña, con data de 14 de febreiro de 2025, e publicouse tamén na sede electrónica do Consello de Rianxo con ese mesmo día durante un prazo de 15 días. Deuse traslado acordado á Administración Xeral do Estado, así como á Administración Xeral da Comunidade Autónoma. Notificouse aos afectados polo expediente de investigación que resultaron coñecidos e identificables, fundamentalmente titulares catastrais colindantes co camiño, e abriuse tamén un trámite de información pública por prazo dun mes, dende o 7 de marzo ao 7 de abril de 2025, para que aquelas persoas afectadas polo expediente de investigación puideran alegar por escrito canto estimaran convinte ao seu dereito ante a corporación. Na fase de información pública, segundo o informe de rexistro asinado o 9 de abril de 2025, só consta presentada unha alegación con data de 27 de marzo de 2025 asinada por María José Lorenzo Pérez. Finalizado o prazo para presentar alegacións, abriuse un período de proba por prazo de 10 días por resolución da Alcaldía de 24 de abril solicitando informe pericial. Un informe pericial que conclúe da seguinte maneira. Tras a análise detallada da documentación e a comprobación técnica efectuada, conclúyese que, segundo a documentación revisada, o camiño en cuestión constituye unha servidume a que se encontra descrita no documento privado do ano 1992. Este documento reforza a natureza privada do camiño, xa que a cesión efectúose exclusivamente entre particulares. Por tanto, o camiño debe considerarse de natureza privada, con uso e acceso restringido aos propietarios das leiras lindeiras e a aquelas persoas debidamente autorizadas por eles. A partir de aí, douselle a audiencia interesada antes referida, con data de 22 de maio de 2025, a cal manifestou non ter nada que alegar mediante escrito presentado ese mesmo día. Visto todo o anterior e de conformidade co establecido no artigo 175 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídicos das entidades locais, o expediente seguiu a tramitación establecida na legislación aplicable, procedendo á súa aprobación por acordo do Pleno. Por isto, e de conformidade co establecido nese mesmo artigo, elévase a seguinte proposta de acordo ao Pleno da Corporación. Primeiro, estimar as alegacións presentadas o 27 de marzo por María José Lorenzo Pérez polos motivos expresados no informe pericial asinado con data do 21 de maio polo enxeñeiro técnico Daniel Ramos Acra. En segundo lugar, declarar a titularidade do camiño como de titularidade privada. En terceiro lugar, notificar dito acordo a Catastro para que proceda a rectificar a titularidade do ben como servidume privada. Cuarto, reflectir na rectificación anual do libro de inventario de bens da Corporación a anotación do descrito nos antecedentes deste acordo, así como deixar copia do acordo nos expedientes do inventario de camiños en fase de aprobación inicial, así como no pexón en fase de aprobación provisional, para cando se proceda a aprobación definitiva se corrixa a natureza xurídica de dito camiño. Quinto, notificar aos interesados que compareceron no procedimento este acordo. Abrimos un turno de intervencións, BNG. Moitas gracias, boas tardes a todos e todas. En primeiro lugar, desculpar a ausencia da miña compañeira que por motivos laborais non pode estar. Dende o BNG, logo de analizar o expediente, vamos a absternos. Sí que é certo que me gustaría recordar que non sabemos como está o inventario municipal de camiños e nos gustaría que se seguira traballando para sacalo canto antes. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas, Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos os presentes e aos que nos ven por internet. Con respecto a este punto, vamos a ratificar a titularidade de servidume privada deste camiño, tal e como se presentaron os diversos informes que se expuxeron. Nada máis, vamos a votar a favor. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas, Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Saudamos a todos e a todas as presentes e as persoas que nos ven dende as súas casas. O Grupo Socialista vaise abster, ou igual que fixo na proposta anterior no pleno no que se remiteu esa documentación para facer a análise oportuna.
E, con todo, valoramos positivamente que se abra un proceso para aclarar a titularidade dos camiños, xa que é fundamental garantir a protección do patrimonio público, pero tamén garantir a seguridade xurídica e así evitar conflictos futuros. Aproveitamos para insistir en que o Concello debe avanzar na aprobación do PEXON e no inventario municipal de camiños, ferramentas esenciais para planificar o territorio e garantir esa seguridade xurídica antes mencionada. Moitísimas gracias. Moitas grazas, Rianxo en Común. Grazas, señor alcalde, boas tardes a todos e a todas. Desde o Grupo Municipal de Rianxo en Común remitímonos á proposta efectuada polos técnicos e non temos nada máis que engadir. Moi ben, moitas grazas. Pasamos a votar a proposta. Votos a favor. Rianxo en Común, Partido Popular, abstencións, Partido Socialista e BNG. Queda aprobada a proposta. O punto terceiro é aprobar se procede a modificación do cadro de persoal do orzamento prorrogado en 2025. A dotación suficiente de persoal que permita un desenvolvemento óptimo do traballo nos distintos servizos públicos é unha prioridade deste goberno. A incorporación de persoal de novo ingreso está condicionada pola taxa de reposición de efectivos, un concepto regulado nas diferentes leis de orzamentos xerais do Estado que determina o número de novo persoal que pode ingresar en cada unha das administracións. Hai que ter en conta que a taxa de reposición de efectivos non é acumulativa nos diferentes exercicios, o que supón un atranco importante en administracións pequenas e medianas, como é o caso da nosa, que precisan de persoal en as que as baixas definitivas son puntuais nun ou varios exercicios. Esta situación provocou que se agravase o problema de escaseza de persoal, especialmente de perfil técnico, ante normativas e procedementos cada vez máis complexos e exixentes. En consecuencia, o obxecto da modificación do cadro persoal que se propón incorporar as prazas que se considera necesario ofertar neste exercicio, aproveitando a taxa de reposición de efectivos que se deduce tras o informe emitido polo Departamento de Emprego con data de 4 de marzo de 2025, así como o resto de documentación do expediente. A oferta de novas prazas exixe que estean incluídas no cadro de persoal, polo que este é o primeiro paso que temos que dar. Nos exercicios 2024 e 2025 non se aprobou a Lei de Orzamentos Xerais do Estado, polo que a normativa que se debe considerar no exercicio corrente é a prorrogada, isto é, o artigo 20 da Lei 31/2022 do 23 de decembro de Orzamentos Xerais do Estado para o ano 2023, o cal, entre outras cousas, sinala que para calcular a taxa de reposición de efectivos a porcentaxe de taxa máximo autorizado aplicarase sobre a diferencia entre o número de empregados fixos que durante o exercicio orzamentario anterior deixaron de prestar servicios e o número de empregados fixos que se incorporaron no referido exercicio por calquera causa salvo os supostos previstos no apartado 3.4 ou reingresado destas situacións que non leven a reserva de postos de traballo. A estes efectos computaránse os cesamentos por xubilación, retiro, falecemento, renuncia, declaración en situación de excedencia sin reserva de posto de traballo, perda da condición de funcionario de carreira ou extinción do contrato de traballo ou en calquera outra situación administrativa que non supoña a reserva de posto de traballo ou a percepción de retribucións con cargo á administración na que se cesa. Igualmente, teránse en conta as altas e baixas producidas polos concursos de traslados a outras administracións públicas, así como as producidas como consecuencia do disposto no apartado 6.3 do artigo 20 e no apartado 1.3 das disposicións adicionais 21ª, 22ª e 23ª respecto da mobilidade do persoal cunha relación preexistente, fixa e indefinida no sector de que se trate. Ademais, a taxa resultante das regras do número anterior poderá incrementarse coa derivada das altas e baixas registradas durante o exercicio en curso, até a data de aprobación da oferta, o que deberá facerse constar na propia oferta de emprego público. Para iso, a oferta deberá aprobarse dentro do primeiro semestre do exercicio. Ditas prazas restaránse da taxa de reposición do exercicio seguinte. Ben, de acordo con ese informe do Departamento de Emprego que antes mencionaba, os eses que computan para a taxa de reposición de efectivos en 2025 e que, por tanto, se utilizan para a creación de novas prazas son, en primer lugar, auxiliar administrativo, persoal laboral de rexistro, que cesou en 2024, auxiliar administrativo, persoal laboral tamén de urbanismo, que cesou en 2024, auxiliar administrativo
funcionario de Servicios Xerais que cesou dentro do primeiro semestre de 2025, por tanto, de acordo co que acabo de sinalar anteriormente, tamén se pode ter en conta para a tasa de reposición de efectivos do ano 2025, auxiliar do Servicio de Axuda no Fogar, persoal laboral, cesado en 2024, policía, funcionario, que cesou en 2024, mellor dito, que pasou a situación de excedencia sen reserva de praza, e, por último, tratorista de limpeza de praias, persoal laboral fixo descontinuo, que, tristemente, no ano 2024 faleceu. A partir desta tasa de reposición de efectivos que temos para este ano 2025, a modificación que se propón é a seguinte. No caso das prazas de auxiliar administrativo, o que antes comentaba, o que cabe sinalar é que o mantemento deste persoal é incuestionable, como saben. Porén, é preciso adecuar as prazas aos requisitos da normativa en materia de emprego público e as tarefas que viñan desenvolvendo. Tal e como se prevé no artigo 22 da Lei 2/2015 do 29 de abril de Emprego Público de Galicia, as relacións de postos de traballo reservarán necesariamente a persoal funcionario os postos que teñen atribuídas funcións de inscripción, anotación e cancelación de datos nos rexistros administrativos. As funcións que se desenvolven nos dous postos que estaban ocupados por persoal laboral están reservadas por lei para ser desempeñadas por persoal funcionario, dado que os dous postos levan a inscripción, anotación e cancelación de datos nos rexistros administrativos. En consecuencia, o persoal administrativo que se incorpore deberá ser persoal funcionario. Por outra parte, o Real Decreto Legislativo 781/86 do 18 de abril, polo que se aproba o texto refundido das disposicións legais vixentes en materia de réxime local, no artigo 169, establece que pertencerán á subescala administrativa de Administración Xeral os funcionarios que realicen tarefas administrativas, normalmente de trámite e colaboración. Pertencerán á subescala auxiliar de Administración Xeral os funcionarios que realicen tarefas de mecanografía, taquigrafía, despacho de correspondencia, cálculo sinxelo, manexo de máquinas, arquivo de documentos e outros similares. As funcións desempeñadas nas tres prazas de auxiliar administrativo correspóndense máis coas propias da subescala administrativa de Administración Xeral, pois son as seguintes, entre outras: colaboración na obtención de datos en informes, propostas, expedientes, redactado de oficios, manexando aplicacións e programas informáticos de rexistro, padrón, TEDEC, plataforma con outras administracións, Xunta de Deputación, Estado, etc. Tamén, por suposto, atención ao público, confección de expedientes para o seu envío ao xulgado, participación en mesas de contratación e demais tarefas que cada departamento legalmente encomende a esa subescala. Debe atenderse, pois, á especial dificultade técnica dos postos de traballo que requiren unha especial dificultade técnica, dedicación, responsabilidade e penosidade atendendo ás características do Consello de Rianxo. E debe terse en conta as funcións de colaboración e apoio na xestión dos expedientes, na organización do servicio, seguimento dos asuntos, trámite de expedientes e documentos, asumindo responsabilidade na organización do rexistro, arquivo e unidades administrativas de rexistro e urbanismo. En consecuencia, corresponde que as novas prazas estean reservadas a persoal funcionario e que pertenezan á subescala de administrativa da Administración Xeral, non á subescala de auxiliar. Actualmente estáse a traballar na relación de postos de traballo, que é o único documento no que constan as retribucións complementarias. É, no día de hoxe, o anexo de persoal, aprobado dentro do Orçamento Municipal. Xunto coa proposta da modificación do cuadro de persoal, inclúyese a determinación das retribucións complementarias que se aplicarán mentras non se aprobe a relación de postos de traballo. As ditas retribucións tiveron en conta as retribucións do resto de persoal da mesma categoría inferior e superior, co fin de manter unha homoxeneidade. Tendo en conta este proceso de modificación e selección das prazas ata a súa cobertura definitiva, pode durar varios meses. Ata a nova selección debe establecerse un réxime transitorio para que as persoas que están a ocupar os postos vacantes de forma interina poidan continuar ata a cobertura definitiva das prazas novas creadas, co fin de que o servizo de atención ao público destes departamentos non se vexa afectado e se alargue máis o expediente con novas seleccións temporais. Por outro lado, en relación ás outras prazas que antes mencionaba, nos cadros de persoal dos dous últimos orzamentos aprobados incorporáronse técnicos para a Administración Xeral e para a Tesourería, prestando o outro departamento dirixido por persoal con habilitación de carácter estatal, é dicir, o Departamento de Intervención.
A creación dunha praza de perfil técnico neste último é unha petición reiterada da interventora municipal para poder reorganizar o traballo que exixe maior conhecimento técnico e cumprir cos prazos legais. Esta demanda aténdese con modificación proposta, que ten en conta as mesmas retribucións complementarias que as das prazas de técnico de administración xeral e de tesourería. En segundo lugar, a situación en materia de persoal do Departamento de Servicios Sociais exixe tamén unha praza estrutural máis de traballador ou traballadora social para atender as demandas deste servizo, polo que é a segunda proposta que se trai tamén no día de hoxe en canto á modificación. Finalmente, quedaría mellorar a situación do persoal da Brigada de Obras que veu mermando o seu número de traballadores nos últimos anos. A praza de tratorista de limpeza de praias daría lugar a unha praza de laboral fixo de tratorista sen o carácter de fixo discontinuo para permitir o seu traballo durante todo o ano, mantendo a estrutura retributiva que o tratorista de limpeza de praias tiña. A última modificación que se propón non consiste na creación dunha nova praza, senón na modificación da xornada da praza de monitora de manualidades. Actualmente tramitouse coa titular da praza o expediente de modificación de xornada parcial a xornada completa, contando co seu visto a praxe e así como co do comité de empresa. Con modificación do cadro de persoal quedaría completado, por tanto, o trámite. Teño que dicir, ademais, que este goberno, sempre que tivo a oportunidade de facelo, mellorou as condicións laborais dos traballadores e traballadoras do Concello de Rianxo e mellorou a estrutura organizativa do Concello, creando novas plazas en departamentos que acumulan moita carga de traballo. Esta alcaldía decidiu extinguir os contratos que tiñan asociado unha xornada parcial, prevendo no orzamento do ano 2024 unha partida de algo máis de 25.000 euros para abordar esta cuestión. Xa que logo, todas as persoas que ata o de agora viñan prestando servicio con este tipo de xornada e que aceptaron o cambio, teñen agora un contrato cunha xornada a tempo completo, co que iso supón tanto efectos retributivos como de cotización. Ademais, cumprimos co sinalado no artigo 2.2 da Lei 2021 de 28 de decembro de medidas urxentes para a reducción da temporalidade no emprego público en relación a resolver os procesos selectivos antes do 31 de decembro de 2024. Incorporamos a este proceso de estabilización prazas que non se incluíran nun inicio. 4 prazas de conserxes, unha praza de técnico de museos, 2 de auxiliares de policía, 2 de operarios de limpeza e 7 de peóns ou peós de limpeza. Xunto con estas, na oferta de emprego pública do ano 2024, como antes mencionaba, incluímos unha praza de técnico de tesourería e tamén unha praza de arquitecto técnico. Queda moito por facer e temos por diante un reto fundamental que é dotarnos por vez primeira dunha relación de postos de traballo, un documento no que se ven traballando de maneira intensa e que neste ano 2025 aspiro a aprobar para corrixir desigualdades e injustizas que se veñen producindo dende fai moitos anos e para establecer unha estrutura orgánico-funcional acorde coas necesidades presentes. Por tanto, unha vez informada por intervención a proposta, propónse ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. En primeiro lugar, aprobar a proposta de modificación do cadro de persoal, quedando o cadro tal e como se indica no anexo. En segundo lugar, establecer as retribucións complementarias do persoal administrativo funcionario que tamén se indican na proposta. En terceiro lugar, realizar as modificacións orzamentarias necesarias para dotar crédito ás prazas creadas, tendo en conta que para as de nova creación só se dotarán para 2 mensualidades. Cuarto, establecer un réxime transitorio en tanto non se seleccionen de maneira definitiva os postos de administrativos funcionarios que se manteña a contratación dos auxiliares administrativos interinos nos postos que están vacantes neste momento. Cuarto lugar, expoñer ao público polo prazo de 15 días hábiles dende a publicación no Boletín Oficial da Provincia a modificación do cadro de persoal para os efectos de reclamacións conforme ao preceptuado no artigo 169.1 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo. A exposición pública deberá anunciarse no BOP, como dijo, así como no tabuleiro de anuncios. E, por último, no suposto de non presentarse reclamacións contra o acordo de aprobación inicial do orzamento e do cadro de persoal, estes consideraránse definitivamente aprobados en necesidade dun novo acordo plenario. Abrimos turno de intervencións, BNG. Moitas grazas, señor alcalde. Como incidimos na propia comisión informativa, é curioso, non? A presa que se dan para algunhas cousas e o lentos que son outras, como a relación de postos de traballo.
fixo unha exposición ora sublime e maravillosa, pero quizás se lle pasou algo que xa lle teñen alertado, e é que con esta oferta de emprego pode darse a situación de que dous traballadores no mesmo posto teñan diferentes condicións ou salario. Ben é certo que se lle trasladou isto na comisión pertinente e vostede dou a súa palabra de que isto non pasaría porque no 2025 a relación de postos de traballo quedaría aprobada. Polo tanto, dende o BNG vamos a tomar a palabra, vamos a confiar no que vostede dixo, e vamos a apoiar confiando en que a relación de postos de traballo quede aprobada neste 2025. Tamén me gustaría facer un apunte, e que é importante reclamar ao Goberno Central a tan dañina taxa de reposición. Moitas gracias. Moitas grazas, Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, constanos que se están dando pasos para que sala adiante a famosa relación de postos de traballo, o que sí que, bueno, xa está tardando un pouquiño. Tamén creemos que estas vacantes por xubilación do persoal, estas deberían estar xa previstas e dotadas nas partidas presupuestarias da dotación correspondente para poder sacar a concurso público esas plazas e minimizar eses tempos de temporalidade do persoal. Entonces, gustaríanos que se tivera en previsión para futuros procesos de xubilación, bueno, intentar cubrir con persoal público esas plazas. O noso voto vai ser a abstención. Moitas gracias. Moitas grazas, Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Gustaríanos saber cal é o quórum. É unha práctica que habitualmente se nos olvida, e gustaríanos que se nos informara antes das votacións cal é o quórum necesario para a aprobación da mesma. Maioría simple. Prácticamente todos os acordos son maioría simple, excepto algúns extraordinarios, que, cando é o caso, se informan. Moitas gracias. Dende o Grupo Municipal Socialista queremos reiterar o noso compromiso firme coa creación de emprego público e coa mellora das condicións laborais do persoal municipal. Gustaríanos, señor alcalde, que nos enumerara cales foron esas melloras laborais cando sexa posible do persoal que vostede ou que o seu grupo levou a cabo, hasta onde nós sabemos o convenio onde aparecen reflexadas ese tipo de situacións foi aprobado en 2023, ademais co condicionante dunha disposición adicional que o obligaba a negociar unha tabla salarial. Mais alá desta casuística que acabamos de expoñer, creo que debemos apostar de forma decidida polo recoñecemento profesional dos traballadores e traballadoras que levan anos prestando servicio neste Concello, e no contexto da proposta da oferta de emprego público presentada pola Alcaldía consideramos fundamental os seguintes elementos. Os prazos establecidos pola normativa vixente permiten a aprobación da oferta de emprego público ata o 31 de decembro de 2025. Por lo tanto, vemos demasiada premura en querer solventar esta situación este ano en concreto, e como punto 2 debemos de remarcar a necesidade de aprobar, xa non só aprobar, sino implementar con carácter previo a relación de postos de traballo. Non nos vale a aprobación da RPT, o queremos é a implementación. A parte que reiteramos o compromiso, creo que de forma continua, que esta alcaldía está facendo de forma continua, e o agradecemos, pero non se olvide de que debe ser un documento de consenso de todo o arco plenario. A ferramenta resulta imprescindible para definir con claridade as necesidades reais do Concello, garantir a cobertura dos servicios públicos de forma eficiente e recoñecer adecuadamente os dereitos do persoal e das funcións das persoas que desempeñan a súa labor aquí neste Concello. Compartimos as dúbidas expresadas polo Comité de Empresa respecto a este proceso, a incerteza sobre os criterios utilizados, os mecanismos con que o alcalde trata de abordar esta oferta de emprego público, expoñendo a oposición o proceso de oposición libre en lugar de apoiar aos traballadores e traballadoras mediante un proceso de concurso oposición. Entendemos que se queira modificar esa versión como xa se fixo en comisión informativa, pero debemos de reiterar que esa é a situación que defendeu o alcalde. Debemos de velar e garantizar
que a experiencia e dedicación que o persoal municipal tivo nos últimos anos sexa tido en conta en calquer proceso laboral, ben sea a través da oferta de emprego público ou calquera outra situación que se dea na mellora desas condicións. Entendemos que a situación que se plantexa posiblemente limite a que algún persoal que actualmente desempeña labores municipais aquí, como unha antigüedade ao mellor de máis de 15 anos, non poida concurrir ese tipo de procesos. Solicitamos que a OP non se tramite mentras non se avance na elaboración e aprobación da RPT, proceso, ademais, no que o Partido Socialista está disposto a colaborar activamente sempre cando se desenvolva con rigor e buscando a máxima garantía para o persoal. Xa expresamos a nosa vontade, señor Bustelo, de aprobar a RPT coa garantía da súa aplicación inmediata. Reiteramos que non só queremos a aprobación da RPT, sino queremos a implementación vinculada á aprobación orzamentaria, que se faga efectiva. O Partido Socialista apoiará calquera medida que permita consolidar o emprego, recoñecer os dereitos do persoal e garantir un concello mellor organizado e máis xusto. Mas entendemos que nesta proposta de alcaldía hai premura e se está saltando pases importantes comprometidos. Gustaríanos poder defender a posición de confianza que fixeron os outros partidos, mas a experiencia que este grupo municipal ven asumindo ao longo desta legislatura non nos invita a ser tan optimistas. E un exemplo é que nas comisións informativas de abril vostede se comprometeu a convocar unha xunta de voceiros para tratar de abordar o ROM, e entendo que o peor que lle pode pasar a unha alcaldía, señor Bustelo, é perder a confianza da veciñanza e a confianza do pleno. Reconsidere a súa forma de actuar ao respecto e trate de buscar o diálogo e consenso, e este tipo de propostas seguramente se poden enfocar desde outra perspectiva. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra de Rianxo en Común. Grazas, señor alcalde. Desde o Grupo Municipal de Rianxo en Común remitímonos ao explicado polo alcalde. Consideramos que está todo dito e apoiaremos a proposta. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. BNG. Dende o BNG sí que nos gustaría que se comprometa, como fixo na comisión informativa aquí no propio pleno, a que este 2025 vai a quedar a RPT tanto aprobada ou traída a pleno como implementada. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Xa poucos sitios me quedan onde ratificar o compromiso. Xa o fixen por escrito en numerosas ocasións cos propios traballadores, xa o fixen na comisión informativa previa a este pleno, fago hoxe aquí outra vez, por suposto, farei nas veces que fagan falta, a vez que se van dando os pasos para que así sexa efectivamente, simplemente por comentar algunhas das dúdas que saían en relación a como se van orientar os procesos das distintas plazas que se poden ofertar. Xa ven sendo norma que todas as prazas que se convocan e que veñen sendo ocupadas por persoal interino saian para concurso de oposición. Xa se fixo na oferta de empleo anterior, todas aquelas plazas que estaban ocupadas e que antes relatei, falo, por exemplo, dos conserxes, saen como para un proceso de concurso de oposición. En este caso, como xa se transmiteu tamén na comisión, non entendo, por tanto, a dúbida agora, as plazas que están ocupadas tamén sairán para o concurso de oposición, para efectivamente ter en conta os méritos que cada quen poida alegar ao respecto. Pasamos a votar a proposta, polo tanto. Votos a favor. Rianxo en Común, BNG, abstencións, Partido Popular e Partido Socialista. Queda, por tanto, aprobado o punto. O punto número 4 da orden do día é aprobar, de ser o caso, a solicitude de axuda nominativa á Diputación da Coruña para o acondicionamento do acceso e entorno do Castelo da Lúa no lugar do Paso. Ben, como saben, durante a execución das obras para a construción do actual paseo marítimo, pois, tivose coñecemento de forma oficial, por dicirlo de algún xeito,
da existencia duns restos arqueolóxicos na zona na que se localiza o Castelo da Lúa. A partir desas noticias, pois, nestas últimas 2 décadas leváronse a cabo distintas actuacións sobre o xacemento, primeiro para identificar a identidade e tipoloxía dos restos, máis adiante para rehabilitar, consolidar os restos arqueolóxicos de acordo coa imaxe que hoxe temos, non? O Castelo da Lúa é unha fortaleza con orixe baixo medieval, emplazada no lugar da Torre, na parroquia de Rianxo. Localízase na marxe norte da Ría de Arousa, sobre un rochedo na desembocadura do río Té e do río Pedre, un lugar con as condicións defensivas naturais moi destacables para un elemento patrimonial como o que se está describindo e dende o que é posible dominar visualmente boa parte do territorio inmediato. A terra de Rianxo era xurisdicción arcebispal, pois foi obxecto de concesión real ao arcebispo no século X e confirmada no XI dentro do condado de Posmarcos. Con esta situación, no caso de que Paio Gómez Chariño fose o primer señor de Rianxo, indicios que se recollen no epitafio inscrito no seu mausoleo, este debería telo recibido como feudo e xurisdicción das mans do arcebispo de Santiago. Os prelados exercían o seu poder a través dos castelos e para manter o control do territorio e ao mesmo tempo conter o poder da nobreza, conseguiron no 1180 un importante privilexio. Ninguén podería construir fortalezas na terra de Santiago sen a súa autorización. Así as cousas, de ser, insisto, Paio Gómez Chariño o constructor do Castelo Rianxeiro e tendo en conta este privilexio, o único momento no que tería sido posible a construción do mismo é o interregno comprendido entre o 1266 e o 1311, no que os reis Alfonso IX e Sancho IV exerceron directamente o señorío de Santiago. Os señores laicos que conseguían xurisdiccións de señorío arcebispal manteríanos sempre cando fosen obedientes e leais vasalos da Igrexa e os seus prelados e, outros sí, que contasen con documentación que dese crédito a ese privilexio. Os nobres tiñan que asumir a liña xerárquica feudal, mas parece que axiña houve problemas neste caso no castelo. Chegada a liña sucesoria ao nome de Soutomayor, comezan os preitos entre a Mitra e Compostelá e estes señores laicos pola posesión de Rianxo e da súa fortaleza. A contenda ten o seu albor no 1478 entre o sueiro Gómez de Soutomayor e o arcebispo Alfonso de Fonseca II, emitíndose sentenza definitiva en favor da parte do arcebispo no ano 1527 pola Chancelería Real de Valladolid, executada en 1529, sendo o 3 de marzo de 1532 cando o arcebispo de Compostela toma posesión como novo señor de Rianxo. Malea isto, a familia que viñera tendo a xurisdicción rianxeira seguiu vinculada a ela por acordo co arcebispo Tavera ao recibir en foro a metade das terras e merindades de Rianxo e máis a xurisdicción civil e criminal con algunhas condicións. No 1569, Pedro Enríquez de Guzmán e Soutomayor acorda co arcebispo Gaspar de Zúñiga Avellaneda a compra da xurisdicción acumulativa de Rianxo xunto con Bea e Lantañón. Este breve percorrido pola súa historia, ademais de para que o alcalde tamén se sinta como fai uns anos, non fai máis que confiar a función principal da edificación, ser o centro neurálxico do exercicio de poder na súa multiplicidade. A antiga concesión arcebispal daba o dereito de exercer unha serie de funcións e de cobrar os impostos da señoría xurisdiccional e vasalaxe, administrar xustiza, con nomeamento de xuízes, por exemplo, nomear oficiais do Consello, cobrar tasas judiciais, etc. Certas destas accións é ben probable que se desenvolveran no propio recinto da fortaleza. Pasado un tempo, debido aos diversos conflitos de propiedade xurisdiccional e aos cambios que traían os tempos, a fortaleza deixa de ser atendida nas súas necesidades de arranxo e acondicionamento, algo que acontece pasada a idade moderna. Incluso foi levantada despois das revoltas irmandiñas. Pasadas algunhas xeracións, a fortaleza rianxeira chega ao poder de Carlos Luís de Guzmán, o 16º conde de Oñate, alá pola primeira metade do siglo XIX. Este nobre foi o responsable de que este edificio se esvaecese definitivamente outros intereses monetarios de que envía na arte, na arquitectura e na historia, non máis que unha morea de pedra traballada que cumpría ser ofertada para obter un torrente de diñeiro fácil. Pois ben, prácticamente, dende aqueles inicios do siglo XIX hasta os inicios do siglo XXI, o castelo permaneceu no mesmo estado ata que, como dixen, foi con esas obras do paseo marítimo cando se tuvo conhecimento ou
cando as administracións tuveron conhecimento da existencia dos restos e se levaron a cabo distintas intervencións, non? Ante a composición do elemento que a día de hoxe temos diante nosa, así como das súas características específicas, óptase por actuar sobre varios elementos para poder completar unha adecuación do entorno do castelo. Preténdense executar unha serie de actuacións que teñen por finalidade a mellora e acondicionamento do entorno do elemento patrimonial, a mellora da accesibilidade ao mesmo dende o paseo marítimo que discorre ao seu carón, así como a mellora da divulgación dos valores culturais, históricos, arqueolóxicos e arquitectónicos que lle son propios. Unha das actuacións que se pretende levar a cabo é a recuperación do foso escavado na rocha. Na actualidade, o foso do castelo está parcialmente destapado. Tras algunha intervención anterior que destapou e marcou o empresamento do antigo foso, deixando visible dende o mar lindeiro ao suroeste da península ata a ponte do paseo marítimo. A actuación prevista a realizar sobre o foso será exclusivamente a de actuar sobre a parte estudada previamente ca limpeza dos restos depositados encima, chegando dende a vertente oeste ata debaixo da ponte de madeira do paseo. A limpeza será realizada en toda a capa de recheo depositada ata chegar á pedra nai, que quedou limpa na intervención inicial. Quero recordar que polo ano 2003. Na actualidade, o acceso aos restos do castelo realízase a través do recheo que oculta o foso. Ante a descripción da actuación anterior, ca previsión de eliminar ese recheo, o Consello de Rianxo propón instalar unha escaleira que permita acceder aos restos da fortaleza dende a pasarela de madeira que integra o paseo marítimo e que sobrevoa parte da superficie do elemento descrito. Este acceso será realizado do mesmo material que o utilizado no propio paseo, con madeira tratada de exterior. Esta entrada será unha entrada directa dende a zona do paseo, eliminando o paso sobre o recheo existente, sobre o foso, e desplazando a entrada á zona onde se dispoñen a día de hoxe os paneis informativos. Que a disposición deste novo acceso xerarase, ademais, unha plataforma ancorada á ponte de madeira que voa sobre os restos arqueolóxicos, podendo usarse a zona horizontal previo ás escaleiras de baixada como un pequeno miradoiro sobre o que contemplar mellor os restos arqueolóxicos. Ademais, do outro lado do río, disponse unha plataforma con vistas directas cara á ría de Arousa e cara aos restos do castelo, unha zona denominada como Monte da Dorna, originalmente disposto como un merendeiro nunha zona de expansión do paseo marítimo. A zona é un lugar privilexiado para ter unha visión directa dos restos arqueolóxicos do castelo e, sobre todo, ser un lugar de coñecemento e interpretación dos restos arqueolóxicos. A proposta a realizar sobre esta zona é a de xerar un espazo sen perder o uso actual de coñecemento e interpretación do castelo, a través da disposición de dous panéis explicativos, un na entrada sur e outro na zona de visitas, onde ademais se disporán uns bancos, tamén se disporán elementos de xogo infantil acordes ao medio realizados con pezas de madeira rústica e con temática propia do entorno patrimonial. Ademais, como saben, como en numerosas veces se menciona neste pleno, o paso do tempo, a situación xeográfica do elemento e a meteoroloxía propia do noso territorio deteriorou algunhas das estruturas pertencentes non só ao recinto fortificado, senón como tamén ao propio paseo marítimo, elementos do mobiliario público situados neste entorno destinados a facilitar tanto a interpretación do elemento patrimonial como a humanizar o entorno máis inmediato. Partindo deste estado de uso continuado, preténdese renovar os elementos citados que se atopen nun peor estado de conservación e instalar outros que contribuyen a facilitar a divulgación dos valores propios do elemento patrimonial, así como a facer deste e da súa contorna un lugar amable, atractivo e seguro para a veciñanza e para visitantes. Esta actuación terá como principal interese renovar a parte de madeira do paseo marítimo que pasa por encima do xasemento, na disposición de proteccións laterais ás devanditas partes de madeira, na disposición dun valado aos laterais destes elementos, na renovación de bancos do entorno, na reposición de paneis informativos, na reparación de elementos urbanos, na disposición dun novo valado de madeira no borde do foso dende a vertente sur, con acceso dende o paseo, na renovación de papeleiras, bancos e fontes dispostas no entorno. O proxecto conta co visto e praxe da Deputación da Coruña, nomeadamente do seu vicepresidente e responsable da área de turismo, o cal ven manifestando e me manifestou personalmente o seu compromiso para sacar adiante as actuacións relatadas, non só nesta legislatura, senón tamén na legislatura pasada, na que xa se abordou tamén esta cuestión.
O que se lle propón ao Pleno, ademais da aprobación da memoria redactada polo arquitecto Juan Carlos Bastos, é iniciar formalmente os trámites para materializar ese compromiso solicitándolle á Diputación da Coruña unha subvención por importe de 152.000 euros, é dicir, o 80% do proxecto que veño de relatar. Ben, abrimos turno de intervencións, BNG. Bueno, en primeiro lugar, moitas gracias pola historia do castelo que algúns descoñecíamos na exposición, pero bueno, indo un pouco ao proxecto, dende o BNG gustaríanos salientar que é un proxecto que, bueno, como seguramente todos e todas saben, levamos anos traballando del, non só dende que ostentábamos o goberno, sino tamén o seguimos a facer a día de hoxe dende a Deputación. E, bueno, é un poquinho a forma de traballar que temos no BNG, non? Mirando polo ben de Rianxo, ainda que non ocupemos o propio goberno, non? Estaría ben que todos fixeran o mesmo. Mais, o que sí que, como xa tamén comentamos previamente, non nos gustaría pasar por alto que o goberno que vostede preside nin previamente nos reuniu para comentar o proxecto, nin a nós, e entendo que tampouco ao Partido Socialista, bueno, entendo que o Partido Popular sí, non? É a comodidade deste pacto de goberno que teñen aí entre os dous partidos. Entón, bueno, creo que deberíamos, nun proxecto desta envergadura, debería haber uns mínimos de polo menos xuntarse co resto da oposición, non? Home, a nós gustaríanos que se houbera xuntado con nós para coñecelo, xa que traballamos nel previamente e aparte, bueno, pues facemos parte desta corporación, non? Bueno, en todo caso, como non pode ser de outra forma, apoiaremos o proxecto e aparte de apoialo, pois seguiremos insistindo, non, na Deputación e traballando para que se poda facer realidade. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Con respecto a este tema do asentamento da contorna do Castelo da Lúa, pois, bueno, son unha das premisas que dentro do Partido Popular de Rianxo vimos reiterando en varios rogos e mocións presentadas, que na contorna do Castelo da Lúa, pois, bueno, debía estar en mellor estado. Agradecemos que se solicitara que se tramite esta subvención nominativa da Diputación e que se aproveite esta para a contorna mellorala. Tamén é certo que non hai que esperar a esta serie de subvencións ou de axudas para manter a contorna e o paseo marítimo en boas condicións. Agradecese que haxa estas líneas de subvencións para facer este tipo de proxectos, pero, bueno, o estado de pavimentación, bancos, papeleras, bueno, non hai que esperar a esta serie de proxectos para poder actuar aí e telos en bo estado. Con respecto ao comentario que decía o compañeiro do BNG, non temos ningún pacto firmado de colaboración con Rianxo Común, non formamos parte do goberno desta alcaldía. Entonces, pídolle que en próximas intervencións evite este tipo de comentarios. Quen goberna aquí en Rianxo é o señor alcalde Julián Bustelo ca Corporación de Rianxo en Común. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Desde o Grupo Socialista queremos deixar clara a nosa postura. Compartimos a importancia e a necesidade de poñer en valor o Castelo da Lúa, pero non podemos apoiar un proxecto que presenta importantes deficiencias de forma, fondo e de ética. En primeiro lugar, e nos extraña que non fixera tamén o voceiro do BNG, manifestamos a nosa profunda preocupación polo feito de que o documento presentado polo Concello incorpore contido técnico elaborado por outros profesionais. Concretamente, o arqueólogo Mario César Vila e o arqueólogo Marcial Rodríguez. Sen a súa autorización, sen citar a súa autoría e sen manter ningún tipo de contacto previo. Este feito constitúe unha vulneración grave dos dereitos de propiedade intelectual e evidencia un total desprezo polo traballo profesional previo. Resulta especialmente grave que quen hoxe nos trae aquí, ademais, esta proposta, sexa tamén un arqueólogo, polo que debería ser plenamente consciente da gravidade deste acto.
En segundo lugar, a proposta introduce elementos como a creación de novos parques ou espazos lúdicos que contradín o programa electoral do propio grupo de goberno. Cando aínda non se teñen executadas as accións comprometidas e aprobadas o 20 de decembro de 2024 para aportar 35.000 euros ao Parque Galicia ou ao Parque do Campo de Arriba, é inexplicable e difícil de explicarlle á veciñanza de Rianxo como podemos invertir na creación dun novo parque cando dispoñemos de parques que a día de hoxe están nun estado non axeitado. A veciñanza asiste a unha nova promesa mentre os espacios actuais continúan sen intervención real, o que perxudica a credibilidade deste tipo de propostas. Ademais, lamentamos a falta de diálogo institucional. Este proxecto fíxose público na prensa antes de pasar pola comisión informativa. Unha vez máis, demóstrase a escasa vontade de colaboración co resto dos grupos municipais. Mesmo en proxectos que debe ser ben deseñados, podría contar co apoio unánime da corporación. Respecto á forma de financiamento, valoramos positivamente esa achega de en torno aos 150.000 euros por parte da Diputación, pero consideramos que este tipo de fondos nominativos debían de reservarse para actuacións estratégicas e prioritarias, como a intervención integral no paseo marítimo, unha demanda histórica da veciñanza. Queremos deixar claro que esta forma de gobernar, señor Bustelo, reproducindo as prácticas que o BNG levou a cabo nos últimos anos, non é o que os veciños e veciñas de Rianxo decidiron nas urnas en 2023. Vostede continúa con altibaixos, máis con erros que acertos dentro do noso grupo, apoiado, ademais, por un partido popular que semella máis preocupado de manterse preto do poder que defender realmente dos intereses da veciñanza. Mentre uns se preocupan polos votos, os outros preocupanse polo poder. Dende o Grupo Socialista defendemos servizos públicos máis fortes, parques en mellores condicións, parques pechados ou pistas polideportivas funcionais. En definitiva, defendemos unha xestión responsable e honesta. Por todo isto, solicitamos que se considere o proxecto e se presente de novo ao Pleno cunha proposta seria, dialogada, ética e viable, que conte con todos os permisos, informe detallado das retencións orzamentarias, especialmente deses 40.000 euros aproximadamente que terá que aportar o Concello, e con respeto necesario aos profesionais que traballaron previamente no estudio do Castelo da Lúa. Fago ben, señor Bustelo, o Partido Socialista votará a favor se así o fai. Moitas gracias. Moitas gracias. Reacción común. Grazas, señor alcalde. O Castelo da Lúa é un dos elementos máis destacados do patrimonio arqueolóxico rianxeiro. Un elemento no que ao longo das últimas décadas se levaron a cabo diferentes actuacións após da localización dos restos no marco dos traballos para a construcción do actual paseo marítimo, como recordaba anteriormente o alcalde. Co proxecto que se propón levar a cabo, co apoio da Deputación da Coruña, preténdese seguir poñendo en valor os restos da fortaleza medieval, mellorando o acceso á mesma e favorecendo a súa interpretación. Á vez, vanse levar a cabo importantes actuacións no paseo marítimo relativas á mellora do firme e renovación do mobiliario urbano, fundamentalmente. Actuacións, algunhas delas demandadas por diferentes grupos neste pleno ao longo dos últimos meses, que se suman ás melloras que xa se están executando en relación coa iluminación do paseo e a outras que haberá que acometer nos próximos anos noutros tramos do seu percorrido. Ademais, o proxecto inclúe tamén unha zona de ocio infantil coa que se crea un lugar de esparcemento para a rapazada na zona da Praia da Torre. Desde o Goberno non podemos máis que seguir traballando para ver o proxecto materializado á maior brevidade posible. Bueno, moitas grazas. Simplemente, señor Rial, cando di vostede que seguimos as formas do goberno anterior, non debería esquecerse que vostedes formaron parte do goberno anterior, non eran outros grupos individualmente, non. Vostedes formaron parte tamén do goberno anterior, por tanto, sabe que non hai turno de réplica que peche o debate, por tanto, cando di que seguimos as formas do goberno anterior, non sei se darme por halagado ou por criticado, eso xa mo explicará. Señora secretaria, volvo a consultar. Non ten turno de réplica porque peche os debates e, por tanto, vamos pasar. Se me interpela de forma directa e maluda a min, teño turno de réplica. O presidente é o que modera o pleno.
Gracias. como habitualmente se lle contesta e non dá aprendido despois de 2 anos. Pasamos a votar a proposta. Votos a favor. Rianxo en Común, Partido Popular e BNG. Abstencións. As do Partido Socialista, por tanto, queda aprobada a proposta. Pasamos agora á parte de control, coa dación de conta das resolucións da Alcaldía, ditadas dende o 1 de abril de 2025 ata o 30 de abril de 2025, que comprenden dos números 367 ao 501 e que se trasladaron aos membros do Pleno xunto coa convocatoria da sesión. Tamén se dá conta das actas da Xunta de Goberno Local, en concreto da acta número 7 correspondente á sesión ordinaria do 3 de abril e a acta número 8 correspondente á sesión ordinaria do día 21 de abril. O sexto punto é unha declaración institucional co gallo do Día Mundial das Persoas Refuxiadas. O vindeiro 20 de xuño conmemórase este Día Mundial das Persoas Refuxiadas. Segundo o último informe semestral de tendencias publicado por ACNUR en xuño de 2024, máis de 120 millóns de persoas no mundo foran desplazadas por persecucións, conflitos, violacións de dereitos humanos, violencia ou graves alteracións da orde pública. En comparación co ano anterior, a cifra supón un aumento de máis de 5 millóns de persoas. O número de persoas desplazadas pola forza mantívose ao alza nos últimos 12 anos. Así, a finais do 2024, unha de cada 67 persoas no mundo fora desplazada pola forza, é dicir, prácticamente o dobre que 10 anos antes. En relación ás persoas refuxiadas, segundo os datos recollidos no informe, a mediados do 2024, a cifra global de persoas refuxiadas ascendeu a 43,7 millóns, o que supón un incremento do 1% dende finais do 2023. Fai falta un esforzo concentrado da comunidade internacional para poñer fin aos conflitos, ás violacións de dereitos humanos e á crise climática, sen o cal continuarán subindo as cifras de persoas desplazadas, engadindo aínda máis miseria a unha situación xa de por sí desesperada con incontables traxedias humanas. Lonxe diso, o que está acontecendo é que a capacidade de resposta ante situacións que viven millóns de desplazados forzosos está sendo posta á proba pola proliferación de novos conflitos a través do planeta, que se engaden a outros xa conxelados no tempo. Os conflitos máis recentes teñen, ademais, unha amplitude e violencia descoñecidas dende a Segunda Guerra Mundial. O devastador enfrontamento en Sudán, a implacable guerra en Ucrania, a situación violenta en Myanmar, a indescriptible violencia na República Democrática do Congo e, por suposto, o xenocidio en Gaza. Mentre se fai cada vez máis evidente a necesidade imperiosa de sistemas de asilo fortes e unha maior solidariedade internacional, a maior parte das crises xeradoras de desplazamentos forzosos de poboación permanecen invisibles aos ollos da opinión pública. Moi ao contrario, véxase o acontecido recentemente coa intención do Goberno Central de venderlle armamento a Israel ou a claudicación e continuo blanqueo do réxime marroquí, tamén por parte do Goberno Central e outras institucións españolas en relación co Sáhara. Neste contexto, a labor de entidades como Solidaridade Galega co pobo saharaui, co programa Vacacións en Paz, resulta fundamental, aínda que insuficiente. A través deste programa e de outras actividades organizadas por esta e outras entidades, o pobo de Rianxo ven demostrando a súa solidaridade e hospitalidade, unha hospitalidade baseada nos principios da democracia e dos dereitos humanos, que a través desta declaración queremos poñer de manifesto. A súa vez, con este posicionamento, o Pleno da Corporación do Consello de Rianxo insta a Xunta de Galicia e ao Goberno Central a reforzar a estrategia de asilo e acollemento con medios e recursos humanos adecuados. Ao mesmo tempo, insta a asinaladas institucións a posicionarse de maneira clara e contundente na defensa da paz e na denuncia das violacións de dereitos humanos. Neste senso, en relación á situación antes aludida do Sáhara, cabe recordar a débeda histórica que mantén o Estado español, así como o dereito de autodeterminación do pobo saharaui internacionalmente recoñecido. Abrimos un turno de intervencións. BNG. Dende o BNG suscribimos esta declaración institucional e estamos totalmente a favor. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Partido Popular. Moitas gracias. De Partido Popular ratificamos plenamente a declaración aquí presentada. Moi ben, moitas grazas. Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Suscribimos as palabras redactadas ahora mismo por o alcalde. Muchísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Rianxo en Común. Grazas, señor alcalde. Non temos nada que engadir.
Moitas grazas. Pasamos entón a votar a proposta. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. O sétimo punto da orden do día é unha proposta da Alcaldía para dar os pasos necesarios para transferir a totalidade da AP9 á Comunidade Autónoma a maior brevedade posible. Con 219,6 km de trazado, a AP9 é a principal vía de comunicación e de desenvolvemento da economía de Galicia. Vertebra o eixo atlántico dende Ferrol a Tatuí e a mobilidade interna da comunidade autónoma, enlazando os principais centros económicos galegos e 5 das 7 cidades de maior tamaño: Vigo, Pontevedra, Santiago de Compostela, A Coruña e Ferrol. Actualmente, uns 71.553 usuarios de media pagan cada día por empregar a autopista para ir a traballar, para ir á praia, ao hospital, para visitar familiares, para mercar ou para transportar mercadorías. Moitas destas persoas que diariamente empregan a autoestrada teñen como municipio de orixe Rianxo ou algún dos outros que conforman a mancomunidade Barbanza-Arousa. Outras, que tamén saen destes municipios, vense obrigados a empregar outras alternativas pola existencia das peaxes, alternativas, en todo caso, menos seguras, en peor estado de conservación e que atravesan diferentes núcleos de poboación ao longo do seu percorrido, co que isto implica para a seguridade de persoas en vehículo e persoas que transitan andando. Ademais, na actualidade, o eixo industrial da comarca do Barbanza articúlase a través da G11, a denominada Autovía do Barbanza, unha autovía autonómica de aproximadamente 40 km que vertebra a bisbarra e configura unha sorte de gran metrópole entre os municipios barbanzáns. A liberalización da AP9, e en concreto a liberalización do tramo Padrón-Santiago de Compostela, permitiría darlle continuidade á G11 e vincularía esta infraestructura estratégica co eixo atlántico, mellorando a competitividade das empresas situadas nos municipios da Barbanza. Por estas e outras razóns, os alcaldes dos municipios da mancomunidade de Barbanza-Arousa, xunto cos alcaldes de Ames, Padrón e Dodro, asinaron o pasado 25 de febreiro un manifesto que se lle remiteu ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible, no que se recollían as seguintes propostas: a constitución dunha mesa de diálogo entre o sinalado Departamento do Goberno Central e os concellos afectados directamente polas tarifas da AP9, que teña como objetivo final a gratuidade da mesma; que o Ministerio realice un estudo e determine un calendario para unha liberalización en fases da AP9 e que se teña en conta as razóns anteriormente expostas, así como que se analice a posibilidade de ampliar a zona libre de peaxes da área de Santiago ata Padrón, facilitando así o enlace gratuito da AP9 coa G11. Esta solicitude formulada polos alcaldes dos concellos mencionados, aos que máis tarde se sumou Valga, reforzouse logo de que se coñecera a conta de resultados de Audasa, que facturou máis de 210 millóns de euros no ano 2024, cun beneficio neto equivalente ao 43%. Por certo, deses 210 millóns de euros, case 62 millóns foron ingresos das administracións públicas, ben por peaxes na sombra ou polas bonificacións. Ademais, se cabe mencionalo, segundo me comunicaron no día de onte, prevese que nas próximas semanas, seguramente a vindeira, a FEGAM convoque unha xuntanza para abordar precisamente este tema cos concellos afectados, tal e como lle pedíamos ao Ministerio, para, entendo eu, canalizar esta solicitude que no seu día, en febreiro, fixemos. En todo caso, en base ao sinalado con anterioridade, o que se lle propón ao Pleno da Corporación do Concello de Rianxo é, por un lado, instar ao Goberno Central a dar os pasos necesarios para transferir a totalidade da AP9 á Comunidade Autónoma de Galicia á maior brevedade posible e, en segundo lugar, instar ao Goberno Central a seguir o recollido no manifesto asinado polos alcaldes en febreiro de 2025 en relación a determinar un calendario para a liberalización en fases da AP9, priorizando neste caso o tramo Padrón Santiago de Compostela. Abrimos turno de intervencións, BNG. Moitas grazas, señor alcalde. Gustaríanos destacar un par de cousiñas. A primeira, que eu creo que estaría ben engadir a proposta unha referencia de que houve un acordo unánime no Parlamento galego para esa transferencia. E por outra banda, salientar que dende o BNG levamos anos facendo un traballo constante para conseguir esa transferencia no Congreso. E si,
eu creo que hai que comentalo. Tamén é certo que o Goberno do Estado, neste caso PSOE e Sumar, quen sempre bloquea estes esforzos en Madrid. En todo caso, e agardando se o considerades engadir o que comentaba, estamos a favor. Ben, Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Non cabe duda que a autopista do Atlántico, que vertebra toda a franxa atlántica desde Ferrol hasta Vigo, pois, bueno, é primordial. E para nós, para aquí, para os rianxeiros e para a comarca de Barbanza, máis aínda. Tanto o vial e o acceso cara a Santiago, que é o noso centro de referencia, como cara ao sur, cara a Pontevedra e Vigo. Estamos de acordo en solicitar a transferencia da AP9 e a gratuidade tamén da mesma, xa que, bueno, ten unhas tasas moi abusivas. Si é certo que ten unha serie de bonificacións, pero aínda así o ideal sería que fora gratuita, porque ademais en algúns tramos as carreteras nacionais non son alternativa á autopista, entonces dificulta eso. É obrigatorio que o uso da autopista para certos servicios e viaxes. Por eso vamos a votar a favor desta proposta. Moi ben, moitas grazas. Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Queremos comezar sinalando que esta proposta presentada dende a alcaldía contará, sin duda, con noso apoio. Valoramos positivamente que se recollan nelas as demandas lexítimas de moitos galegos e galegas que ven na liberación da AP9 unha oportunidade real para mellorar a mobilidade, a competitividade e a calidade de vida na nosa comarca en concreto. Ademais, queremos destacar o papel fundamental que está a desempeñar o alcalde socialista de Ames, Blas, como impulsor do manifesto asinado en febreiro de 2025 polos alcaldes da Mancomunidade de Barbanza, Arousa e doutros municipios. Dende o Partido Socialista apoiamos esta iniciativa como unha medida necesaria de presión social para conseguir unha débeda histórica que Galicia ten pendente coas súas persoas. Debemos destacar tamén a contribución do Estado baixo o goberno do Partido Socialista de Pedro Sánchez con Galicia e coas melloras das infraestructuras viarias. Melloras, entre outras, da rede viaria en xeral, a construcción dun tramo da G55, entre outros. Pero non podemos esquecer que foi baixo o goberno do Partido Popular, tanto na Xunta como no Estado, cando se ampliou a concesión da autopista ata o ano 2048, hipotecando o futuro desta infraestructura esencial para a nosa economía e para a nosa cidadanía. Resulta especialmente chamativo que o énfasis que está propoñendo ahora o Partido Popular en conseguir a liberación, cando exactamente foron eles os que nos levaron a esta situación. Por iso, consideramos fundamental, e como xa reiteramos en comisión informativa, e debatimos, creo que largo e tendido sobre este aspecto, e donde o Partido Socialista defendía a parte institucional das negociacións, remarcando exactamente o que acaba de explicar a alcaldía. Quen ten que liderar este proceso é a Xunta de Galicia. Debe asumir o papel principal neste proceso de negociación xunto coa FEGAM e incluir os concellos afectados para acadar a reversión e liberalización da AP9. Un aspecto esencial que queremos resaltar é a seguinte cuestión. Se a titularidade da AP9 fose asumida pola Xunta de Galicia, esta infraestructura sería gratuita para as persoas usuarias? De quen sería a responsabilidade desa gratuidade? Do Estado ou de quen asume a súa titularidade? A día de hoxe non temos a resposta ao respecto e nos gustaría saber cal sería esa posición da Xunta de Galicia ante a presunta liberalización da AP9. Esta pregunta é clave para garantir que a transferencia da concesión se traduzca nunha auténtica liberalización e eliminación das peaxes. Por todo iso, dende o Grupo Socialista, apoiamos esta proposta da alcaldía e animamos a seguir traballando conxuntamente para facer realidade esta reivindicación histórica. Recordamos que as bonificacións que se están realizando a día de hoxe na AP9 é gracias ao Partido Socialista. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Rianxo en Común. Grazas, señor alcalde. Pouco máis hai que engadir. Remitímonos ás palabras anteriormente citadas. Moi ben, moitas grazas.
Fran, non entendí moi ben a proposta de emenda, porque, quero dicir, non me... credes que se recolla na proposta que xa houve un posicionamento do Parlamento nese sentido? Efectivamente, cun apoio unánime do Parlamento. Pero non é, por tanto, unha emenda aos acordos, simplemente... Non, engadilo na exposición na exposición queda isto recollido. Efectivamente. Bueno, queda xa na acta digital así recollido, tamén cando se, bueno, nas notificacións que se manden aos distintas administracións, pois así se recollerá, non? Pasamos a votar a proposta, por tanto, votos a favor, queda aprobada por unanimidade. A seguinte tamén é unha proposta da Alcaldía en relación a non autorizar a zona de Sálvora como punto de vertido de trajados e a clausura do mesmo. Como saben, foi no ano 1998 cando o Ministerio de Fomento habilitou un punto de vertido para os materiais de trajado de portos entre as illas de Ons e Sálvora, na boca sur da ría de Arousa, dentro dunha zona SEPA, unha zona de especial protección para as aves, a menos de 2 millas da zona marítima protegida da illa de Sálvora e a case 4 millas da illa de Ons, moi próxima tamén aos caladoiros de pesca autorizados. Cando o Ministerio elixiu este punto de vertido, o expediente non foi sometido a exposición pública nin foi avalado por informes ambientais de consulta pública. Naquel entón, ningún dos arquipélagos da Arousa estaba protegido, aínda non se declarara o Parque Nacional das Illas Atlánticas, nin tampouco se designara o espazo mariño das Rías Baixas de Galicia como zona de especial protección de aves, como comentaba. Dende a súa habilitación, esta área de vertido foi utilizada tanto por portos do Estado como por portos de Galicia para depositar materiais dos seus drajados. Dende aquela, millóns de metros cúbicos de lodos e outros materiais fóronse depositando neste punto ata que en abril de 2021 o Ministerio de Transición Ecolóxica deixou de autorizar os vertidos. Agora, apenas 4 anos despois, o Centro de Estudos e Experimentación de Obras Públicas, dependente dos Ministerios de Transporte e de Transición Ecolóxica, ven de propoñer como prioritario para depositar os materiais dos drajados dos portos das rías de Arousa e Pontevedra ou de calquera outro que non se sitúe a máis de 20 millas o mesmo punto de vertido de Sálvora que deixou de autorizar no ano 2021 e que o propio sector pesqueiro e marisqueiro da ría de Arousa rexeitou unanimemente con anterioridade. O mesmo fixo o Parlamento de Galicia xa no ano 2019 ao instar a Consellería do Mar a buscar un punto de vertido alternativo e sostible para os lodos que se pretendían extraer do fondo do río Leres. En base ao sinalado con anterioridade, o que se lle propón ao Pleno da Corporación do Consello de Rianxo é o seguinte: en primeiro lugar, instar ao Goberno Central a non autorizar a zona de Sálvora como punto de vertido de drajados e a clausura do mesmo, e, por outro lado, instar a Xunta de Galicia a realizar un estudo sobre a situación do depósito existente e o impacto que o mesmo pode estar causando nunha zona de tanta riqueza ecolóxica, pesqueira e ambiental. Ben, abrimos turno de intervencións. BNG. Pola nosa parte, sí que nos gustaría instar ao Partido Socialista de Rianxo. Somos conscientes de que velan polos intereses deste pobo e seguro que teñen interese en invitar ao seu partido en Madrid que faga unha reflexión sobre o que están aceptando e que tanto dano nos fará a nosa ría, non? Por outra banda, tamén nos gustaría deixar a proposta sobre a mesa de que isto pase a ser unha declaración institucional. E, bueno, por a nosa parte estamos a favor, evidentemente. Moi ben, moitas gracias, Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Con respecto a isto, incidir en dúas cousas. Unha no punto de vertido en sí e outra na problemática actual que temos nos portos de toda Galicia, en concreto no de Rianxo. O porto de Rianxo, pois, bueno, ten unha merma de calado considerable pola acumulación de lodos e fangos que aí se están xerando e que se están depositando. É unha realidade que hai que dar salida a eses fangos. Donde botalos? Non vou a decidir eu, nin o meu grupo onde vai ser. Esos terán que ser os técnicos competentes. Cal sería o punto máis axeitado para
de vertido. Si é certo que é necesario un punto de vertido, cas autorizacións medioambientais pertinentes, que garanta eses estudios de biodiversidade e que sea tamén rendible para que se poida botar. Non vale metela no medio atlántico porque é inviable o facer ese traslado de lodos. Por eso nos remitimos aos informes dos técnicos competentes para poder determinar cal sería o punto axeitado. Non sabemos se o punto de Sálvora é o axeitado ou non, entonces, bueno, vamos a absternos. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas, Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Encantados coa fijación do voceiro do BNG, do Partido Socialista. Non temos motivo para esconder a nosa postura ao respecto e xa expresamos con anterioridade en outras votacións ao longo destas últimas legislaturas. Reiteramos en comisión informativa o mismo que lle vou dicir exactamente ahora, que o Partido Socialista de Rianxo vai defender sempre os dereitos da veciñanza de Rianxo. Espero que quede zanjada calquera dúbida que poida haber ao longo desta legislatura, que nos vamos manter a mesma postura. Esperemos que vostedes fagan o mismo cando falaban mal de Amancio Ortega, de Inditex e ao final fan as fotos con eles. Ese é o criterio. Usan unha chaqueta para un día e utilizan outra chaqueta para outro día. Hai que aguantar o chaparrón con todo o que íbamos. Dendo o Grupo Socialista apoiamos esta proposta, pero destacamos a falta de novo de planificación e diálogo real co goberno do goberno local, co resto de grupos e de sectores implicados en esta proposta de alcaldía. Hai máis de 4 meses o alcalde comprometeuse, e así o fixo público tanto en redes sociais como nos propios medios de comunicación, que se ia a crear un Consello do Mar, que aínda a día de hoxe nin existe, nin entendemos se se avanzou ou non, porque non temos constancia de ningún tipo de comunicación ao respecto. E sería acaído para poder debatir este tipo de cuestións e buscar realmente que fora unha proposta basada no consenso de todos os actores implicados. Sorpréndenos que se presenta a proposta sin a consulta dos axentes do mar de Rianxo e que entendemos que eso priva un poquinho desa participación real e do impulso que necesitaría esta proposta de alcaldía para defender realmente o sector do mar rianxeiro. Mais alá diso, que realmente é o importante, desde o PSDG de Rianxo defendemos unha política ambiental que respete a biodiversidade, protexe os recursos naturais e garanta o benestar das persoas que viven na ría. Non aceptamos que se utilicen espacios protegidos como vertedoiros submarinos de residuos contaminantes. Exiximos alternativas reais e sostibles e unha xestión responsable que poña en valor a nosa riqueza natural e o futuro da comarca. Aínda que a autorización final dos vertidos corresponde ao Ministerio de Transición Ecolóxica, a Xunta de Galicia ten a responsabilidade directa ao propoñer a zona de Sálvora, o punto E8, como destino para os lodos do río Lérez ou doutros dragados. Portos de Galicia xa remiteu o informe do CEDEX ao Ministerio solicitando avanzar na tramitación ambiental, polo que non é certo que a Xunta sexa allea a esta decisión. Ademais, o feito de que o punto E8 estea clausurado dende 2021 tras a presión das cofradías ecoloxistas e científicos demostra que non é unha opción socialmente aceptable nin ambientalmente xustificada, menos aínda nunha zona protexida, próximo ao Parque Nacional das Illas Atlánticas e cunha intensa actividade marisqueira e pesqueira. O informe do CEDES, señor Bustelo, non obriga a usar Sálvora, só menciona como unha posibilidade xunto con outras e propón avaliar cada proxecto de forma individual. Existen alternativas técnicas viables como o punto D ou o tratamento en terra dos materiais que deben ser estudadas con responsabilidade e de seguro Miteco, ao igual que fixo cos informes de Altri, terá que actuar con responsabilidade e coherencia medioambiental. Por tanto, dende a ría de Arousa, dende aquí de Rianxo, reclamamos e expoñemos as seguintes enmendas. A emenda número 1 que propoñemos é instar a Xunta de Galicia a que non promova o uso de Sálvora como vertedoiro mariño e que impulse alternativas que garantan a protección do medio mariño.
E a emenda número 2 é instar a Xunta de Galicia a deseñar un plan de actuación sostible para a realización de dragados pendentes na Ría de Arousa. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Resto común. Grazas, señor alcalde, non temos nada que engadir. Moi ben, moitas grazas. Había unha segunda quenda pedida. Simplemente que non temos ningún tipo de fixación co PSOE, nin tampouco vou entrar ahora mesmo en polémicas contigo, non? Pero, en todo caso, a única fixación é que o PSOE está gobernando no Estado, vale? Se non estuvera desgobernando, sería o Partido Popular. Moi ben, moitas grazas. As emendas que se propoñen á proposta da alcaldía entendo que son coherentes co sentido da proposta, por tanto, incorporanse pola miña parte, que están xa recollidas na ata digital, por tanto non as reproducimos xa, e pasamos a votar a proposta. Votos a favor da proposta: Rianxo en Común, Partido Socialista e BNG. Abstencións do Partido Popular. Queda, por tanto, aprobado o punto. Pasamos ao punto 9, que é unha moción do Grupo Municipal do PSOE para instar a Xunta de Galicia a asumir a titularidade do treito da DP 7206 e da EP 8001 ata a rotonda da confluencia coa PO 548, evitando a duplicidade competencial entre diputacións e garantindo unha xestión integral da vía. Ten a palabra o voceiro do PSOE. Gracias, señor alcalde. Enviamos unha emenda para que fora remitida aos grupos. Non sei se se fixo desa forma ou non, ou se temos que facer algún tipo de explicación antes de facer referencia á mesma que se puxo en comisión informativa, porque se modifican non o texto nin a exposición de motivos, pero sí que se recolleron un pouquiño o sentido das exposicións que se fixeran na propia comisión. Sí, indícame a secretaria que se remite aos grupos. En todo caso, por seguir o procedimento habitual, que seguramente non sea o máis correcto, pero por seguir o habitual, faga a exposición de motivos que considere, lea os acordos tal cual estaban informados na comisión e a partir de aí lea os acordos que propón ahora adoptar, para que quede constancia na acta digital dese cambio tamén formulado. Bueno, a exposición de motivos é a estrada DP 7206 no seu treito finalista conecta directamente coa estrada autonómica AC 553, constituindo na práctica a súa prolongación natural ata o límite provincial na Ponte de Catoira. Este treito dun 100 metros aproximadamente na provincia da Coruña remata na metade da citada Ponte, onde comeza a competencia da Diputación de Pontevedra a través da EP 8001. Esta vía continúa ata a rotonda de confluencia coa estrada PO 548, tamén de titularidade autonómica. Esta situación xera un claro exemplo de fragmentación competencial sobre unha mesma infraestructura, xa que en apenas uns centros de metros confluen dúas administracións provinciais con titularidades sobre un mesmo eixo viario, mentras que o treito que continúa xa é de titularidade da Xunta de Galicia. Esta realidade dificulta a xestión integral da vía, ralentiza actuacións necesarias e supón un caso evidente onde se produce unha duplicidade de competencias, que non se corresponde cunha visión moderna, funcional e eficaz da rede viaria galega. Resulta lóxico e políticamente necesario que esta vía, pola súa naturaleza e conexión interprovincial e por prolongarse de forma lineal entre AC 553 ata PO 548, sexa asumida na súa totalidade pola Administración Autonómica, garantindo así unha xestión unificada, evitando a fragmentación actual entre diputacións e mellorando unha coordinación de futuras actuacións sobre esta infraestructura clave para as comunicacións entre a comarca do Barbanza e a comarca de Ulla e Umia. Por todo isto, o Pleno da Corporación adopta os seguintes acordos: instar a Deputación da Coruña a transferir a titularidade á Xunta de Galicia, instar a Xunta de Galicia a estudar e asumir a titularidade do treito da estrada DP 7206 coa finalidade de integrar estes treitos na rede autonómica de estradas, dar traslado deste acordo á Consellería de Infraestructura e Mobilidade ás Deputacións Provinciais da Coruña e Pontevedra, dar traslado deste acordo ao Concello de Catoira dada a afectación da EP 8001, solicitar a creación dunha mesa técnica entre a Xunta de Galicia e as Deputacións de Coruña e Pontevedra para avaliar e acordar o proceso de transferencia de titularidade, garantindo que a vía quede baixo unha xestión unificada, evitando a actual duplicidade de competencias. A emenda que se propón é intentar unificar os puntos que se expoñen nos acordos,
quedando a emenda proposta da seguinte forma: instar a Diputación da Coruña a transferir a titularidade á Xunta de Galicia, instar a Diputación de Pontevedra a transferir a titularidade á Xunta de Galicia, instar a Xunta de Galicia a estudar e asumir a titularidade do treito da estrada DP 7206 coa finalidade de integrar estes treitos na rede autonómica de estrada. Dar traslado desta acordo á Consellería de Infraestructuras e Mobilidade, ás Diputacións Provinciais de Coruña e Pontevedra e ao Concello de Catoira dada a afectación da EP 8001. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Abrimos turno de intervencións. BNG. Moitas grazas. Esta moción ou unha similar xa foi aprobada no mandato anterior, polo tanto a Deputación, ambas deputacións xa teñen constancia do noso apoio para que dunha vez por todas se estableza un clima de traballo coa Xunta de Galicia e se aplique e se transfira para o plan MOVE da Xunta, non? Que é o que establecía. Por outro lado, tamén nos gustaría salientar o estado actual que existe na ponte e que precisa un investimento por parte da Deputación inmediato. Pois no lado coruñés hai grandes desperfectos desde a cuberta ou incluso as luminarias. Referente ás luminarias, sí que nos gustaría tamén, creo que sería importante que a Deputación asuma ese troco de luminarias mantendo para o lado coruñés mentre se negocia este traspaso coa Xunta e, aínda que fose necesario, pois que o Concello tuvese que facerse cargo da electricidade. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas. Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Non cabe duda que o tramo que comprende de estrada que comprende entre a autovía do Barbanza e o enlace ca autopista á altura de Caldas, ese tramo debe ser de titularidade da Xunta de Galicia. Non ten sentido que a ponte de Catoira a mitad sea xestionada pola provincia da Coruña e outra metade pola provincia de Pontevedra. Entonces, vemos favorable este posicionamento. Esperemos que a reversión desta infraestructura a Xunta de Galicia poida acometer unha serie de melloras que sea no favor e no disfrute dos usuarios que pasan por ali todos os días e que esa infraestructura é primordial, tal e como se dá de manifesto cando hai algún incidente ou algún atranco aí, que as retencións son kilométricas e o incorde para os usuarios moi grande. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Reacción Común. Moitas grazas, señor alcalde. Desde o Grupo Municipal de Rianxo en Común consideramos que é unha proposta lóxica, sería o máis adecuado que unha única administración, en este caso unha administración superior, a Xunta de Galicia, sea quen asuma a titularidade da vía que a día de hoxe comparten entre dúas deputacións de provincia. Polo tanto, votaremos a favor da proposta. Moi ben, moitas grazas. Pasamos entón a votar a proposta. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. O seguinte punto da orde do día é unha moción do Grupo Municipal do PSOE para a reversión ao pleno da competencia e a aprobación de liquidacións de presos públicos, tasas e impostos municipais. Ten a palabra o voceiro do grupo. Gracias, señor alcalde. O acordo adoptado pola Alcaldía mediante a resolución número 687/2023 de data do 7 de xullo de 2023 delegou na Xunta de Goberno Local diversas competencias, entre ela, segundo recolle o apartado B.5, a aprobación de liquidacións provisionais e definitivas de impostos municipais, tasas e prezos públicos, que teñen a súa orixe en expedientes de competencia da Xunta de Goberno Local. Non cuestionamos a legitimidade da Xunta de Goberno Local como órgano colexiado e tamén sen cuestionar a legitimidade do exercicio da potestade organizativa e da delegación que ten a Alcaldía. Consideramos que determinadas materias, por o seu impacto directo na cidadanía e pola súa especial relevancia política e social, deben manterse baixo a competencia do Pleno da Corporación, dada a configuración actual desta, que representa a totalidade dos grupos municipais e garante unha maior transparencia e participación democrática.
O prezo público é unha ferramenta coa que o Concello determina o custo de servicios prestados á veciñanza. A súa aprobación ou modificación afecta directamente ao nivel económico e ao acceso aos servicios públicos. Por tanto, consideramos que a súa xestión non debe limitarse a un órgano colexiado reducido, sino que debe ser debatida e aprobada no máximo órgano representativo do Concello, o Pleno. Igualmente, a aprobación das bases reguladoras de subvencións e a propia concesión destas son actos de natureza política que condicionan a actividade asociativa, cultural, deportiva e social do municipio. A súa xestión require un control plenario para garantir a pluralidade e a xustiza na distribución dos recursos públicos. Por todo isto, entendemos que se debe revogar a delegación desta competencia na Xunta de Goberno local e que se volva a ser exercida polo Pleno da Corporación. Establecemos os seguintes acordos. Instamos ao Concello de Rianxo a reverter ao Pleno da Corporación as seguintes competencias actualmente delegadas na Xunta de Goberno local. A aprobación das liquidacións provisionais e definitivas do prezo público, impostos e tasas municipais. Punto B5 da Resolución da Alcaldía 687/2023. Aprobación das bases específicas reguladoras de subvencións, concesión das mesmas e aprobación das contas xustificativas. Punto B1 da citada resolución. Instar a Alcaldía a dictar a resolución correspondente para modificar o réxime competencial da Xunta de Goberno local en coherencia co presente acordo plenario. Dar conta deste acordo a todos os departamentos municipais e órganos competentes para os efectos oportunos. Moitísimas gracias. Antes de continuar coas intervencións, simplemente facer un apuntamento de carácter formal. O primeiro acordo en sí nulo de pleno dereito, en tanto que se propón acordar reverter ao pleno algo que nunca é do pleno, porque as competencias que aquí se relatan son competencias da alcaldía, nunca foron do pleno, por tanto non se pode reverter ao pleno algo que o pleno nunca tuvo nin ten xurídicamente. Por tanto, simplemente fago ese apuntamento que indica a secretaria e seguimos co debate. Ben acá. Bueno, nós íbamos un pouquiño polo que acabades de comentar. De feito, íbamos facer a consulta á secretaria se era posible instar a alcaldía a que faga esas competencias para o pleno cando son da alcaldía. As propias competencias, e foi a propia alcaldía a que derivou na Xunta de Goberno. Polo tanto, nós entendemos que a forma desta moción non vai a progresar porque sería legalmente imposible. Correxídeme se me equivoco. Bueno, Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Nos consideramos que é prioritario manter a axilidade e dinamismo nos trámites administrativos e non vemos positivo a día de hoxe a reversión destas competencias. Se por imperativo legal esa reversión non é posible, máis aínda. Moitas gracias. Moitas grazas. Rianxo en Común. Grazas, señor alcalde. Remitímonos ás palabras da secretaria, polo tanto, non apoiaremos. Moitas grazas. Pedía, o Partido Socialista. Gustaríamos que nos aclararan un poquinho máis o sentido do mesmo, porque en outros concellos, e non fai falta ir moi lonxe, recentemente, curiosamente, o Partido Socialista quixo delegar na Xunta de Goberno a xestión do precio público e exactamente a Secretaría se lle remiteu que era unha competencia do Pleno. Entón, non sabemos exactamente cal é o criterio, nin a norma que fai a alusión, pero entendemos que é unha competencia delegada a que o Pleno votou e por eso presentamos a moción. Solicitamos que se nos aclare en base a que criterio e por que uns concellos esa competencia lle corresponde ao Pleno e no Concello de Rianxo exactamente non. Simplemente para informar, en caso de que sea así, informar ao compañeiro socialista do outro concello de que está na súa liberdade de poder marcar o precio público. E facemos esta moción non é co ánimo de frenar ningún tipo de proceso administrativo. Non creo que sexa
o caso. O que se trata é de buscar a forma de que sexa un proceso participativo, de que todos os grupos participemos, é dicir, ao final na xunta de goberno local está representado o Partido Popular sin voz nin voto, e calquera decisión que se tome na xunta de goberno levará asumida a responsabilidade desa decisión, pero non corresponde. Entonces, eu creo que o pleno, tal como está configurado, pois asumir todo ese tipo de situacións, eu creo que son favorables e garanten eso, pois que haxa por lo menos diálogo co Concello, e aparte é fundamental que se defenda os dereitos da veciñanza. Estáse facendo cobros, por exemplo, recentemente no campamento, no servicio de autobús, por exemplo, ou cando falamos do servicio que imparte a Gadea, que se está cobrando aos veciños, por exemplo, ou cando se fan outro tipo de eventos en Rianxo, pois se marca unha serie de prezo que entendemos que ten que ser negociado co resto da corporación. Moitísimas gracias. Esperamos, por favor, esa aclaración para poder avanzar. Sí, é verdad que con respecto aos conceptos que queríades reverter a competencia no pleno, o único que sería competencia do pleno é o prezo público. O que pasa que aquí temos unha ordenanza en vigor donde se delegou esa competencia do establecemento de precio público na Xunta de Goberno, e é por aí que non cabe esa reversión. Habría que modificar esa ordenanza para que esa competencia poidera volver ao pleno. Sí. E o resto xa é da alcaldía. O resto xa é da alcaldía, de feito, vostedes mesmos empezan a exposición de motivos dicindo que é un acordo da alcaldía, polo que se delega en xunta de goberno, por tanto, non é competencia do pleno modificar unha resolución da alcaldía. En todo caso, os motivación pola que se trae a moción está feita, ademais, atreveríame a dicir que independentemente desa cuestión, os grupos manifestaron tamén outros posicionamentos contrarios máis alá da cuestión formal, a que nos que tamén quero facer un apuntamento, porque chama poderosamente a atención que se propoña delegar no pleno da corporación cuestións elementais como as citadas. Parecería bastante ilóxico para aprobar, por poñer un exemplo que me ven á cabeza, para aprobar o prezo público do programa de termalismo que temos, pois que houber que convocar por carácter de urxencia un pleno extraordinario para vir aquí, convocarnos todos para aprobar un prezo público para esa actividade. Parece un pouco non sei, sobredimensionada a cuestión, e ademais, si no que se justifica ademais a proposta é na participación dos grupos nese proceso, cabe recordar que vostedes participaban na Xunta de Goberno local hasta non fai moito, e foi vostede quen dimitiu da Xunta de Goberno e que, por tanto, renunciou á responsabilidade de estar aí, á capacidade de tomar decisións aí e de estar ao tanto dos prezos públicos, das tasas e demais cuestións. Por tanto, había unha pluralidade maior da Xunta de Goberno fai uns meses, agora hai nada menor, por decisión súa, non por decisión miña. Parece ilóxico que sea vostede o que dimite da Xunta de Goberno e que despois pide que se lle leve ao pleno, que é onde vostede está, as competencias que quedan na Xunta de Goberno. Pero, en todo caso, están feitas as distintas exposicións e pasamos a votar a proposta. Votos a favor? Gustaríanos saber como vai quedar a proposta, si só lle afecta ao punto 1 ou si vai afectar ao resto, porque entendemos que non ten sentido facer a votación cando o punto 1 é realmente o que lle daba sentido a moción, e sabendo, ademais, que fomos unha comisión informativa onde se debateu e se non procedera a súa votación, entendo que esta moción non teria que ser traída a pleno. Sabe vostede que
ademais ven sendo así habitual, a este pleno atreveríame a decir que incluso nas propostas que veñen a continuación se establecen acordos que implican cuestións orzamentarias, non se tramitan os expedientes correspondientes de modificación de crédito, etcétera, etcétera, para traer a proposta, porque se fora así, pois prácticamente non poderían traer ninguna proposta das que traen. Por tanto, independentemente do carácter do punto, permítese que haxa aquí o debate en beneficio desa participación que demanda dese debate, expuxo cales son os motivos, a Secretaría fai a súa advirte en todo caso que ese acordo que se insta carece de justificación xurídica, como se carecera de justificación xurídica no punto anterior transferir á Xunta esa estrada. A verdade que aquí desconoso, en todo caso é unha declaración política, neste caso é unha declaración política tamén, queda feita, os grupos manifestaron, insisto, máis alá de carácter formal, razóns de outra índole para non apoiar a proposta, por tanto, independentemente de como quede, e ademais tendo en conta o resultado o carácter da votación máis ou menos manifestado, entendo que é irrelevante ese punto. Por tanto, volvo a repetir, votos a favor da proposta. Unha pregunta, señor secretaria. Esta situación non teria que ser informada en comisión informativa? Non sei se se advertiu algo en comisión informativa. Non se advirteu. Pero en todo caso, estamos a tempo de advertilo, como se fixo en outras ocasións con outros contidos de mocións similares, o que expresábamos. Pero entonces retirámola. Non ten sentido facer a votación nin facer esta exposición cando non fomos advertidos en comisión informativa, vir aquí facer unha exposición, ler toda a moción cando xa se sabía que non iba a prosperar e non se dá unha advertencia previa, pois entenderán que este grupo está un poquinho... Xa se sabía incorrecto. Aquí a viva vosa secretaria detecta algo que se desconoce e chama a atención sobre o mismo. En todo caso, para a súa tranquilidade, de ser o caso, pode retirar o punto primeiro e manter os dous puntos que están na proposta. E continúa igual a proposta encima da mesa. Non vexo problema ningún. Non ten sentido a proposta sin o punto 1. Moi ben, pois, por tanto, anúlase a votación da mesma e queda a cuestión retirada polo grupo propoñente. Pasamos ao seguinte, que é o punto 11º, moción do Grupo do Partido Socialista para instar ao Goberno Municipal a presentar uns orzamentos 2025 realistas, participativos e coherentes cos compromisos adquiridos. Ten a palabra o voceiro do Grupo. Grazas, señor alcalde. Por matizar solo, é dicir, o voceiro do Partido Socialista non está na Xunta de Goberno local, evidentemente por decisión propia, pero porque non quere asumir a responsabilidade dos feitos que aí ocurren cando non ten ninguna responsabilidade sobre o voto que aí se emite. Entón, como non temos capacidade de decidir, nin hai capacidade de escoita, o Partido Socialista e este voceiro se explicou no seu momento por que abandonaba a Xunta de Goberno. Lamentamos que esa decisión non sea do seu agrado, pero este voceiro entende que é favorable para o seu grupo. O actual grupo de goberno presentou diante da veciñanza de Rianxo un programa electoral que comprometía unha nova forma de xestión orzamentaria, baseada en criterios realistas, planificación e participación cidadá. En concreto, no seu programa recollíase as seguintes medidas. Medida 25, aprobación de orzamentos anualmente realistas e que planifiquen de forma estricta a actuación do Goberno. A praxe actual está a facer que os nosos proveedores tarden meses sen cobrar. Medida 26, posta en marcha dos orzamentos participativos, onde os veciños e veciñas decidan aproximadamente o 2% do orzamento municipal. Medida 86, aprobación dun plan municipal de eliminación de barreiras arquitectónicas, ao cal destinaremos o 1% do orzamento municipal. A realidade actual amosa que existen partidas infravaloradas no orzamento vixente e compromete a execución efectiva de políticas públicas e distorsiona a previsión orzamentaria. É o caso, por exemplo, da partida destinada aos parques infantís, que aínda está pendente e volvemos a reiterar que ese contrato menor firmado o 20 de decembro e falta por executar 35.000 euros. Non houve ningunha actuación ao respecto posterior a esa data.
ou da partida destinada á enerxía municipal, que se revelou como insuficiente, cunha infravaloración que rolda os 300.000 euros, xerando tensións seguramente en tesourería, dificultando o pago regular a proveedores. Así mesmo, existen acordos adoptados polo Pleno da Corporación ao longo dos últimos anos que afectan directamente as asociacións, clubes, entidades sociais e deportivas do noso municipio. Estes acordos deben quedar reflexados e garantidos nos orzamentos municipais de 2025, garantindo así a súa viabilidade e o respeto institucional aos compromisos adquiridos. Compre salientar tamén que a Corporación Municipal ten pendente a aprobación e implementación da Relación de Postos de Traballo, da RPT, ferramenta clave para a organización e profesionalización dos recursos humanos municipais. Por tanto, os orzamentos de 2025 deben contemplar xa a consignación necesaria para o inicio da implementación da RPT. Por todo isto, o Pleno da Corporación entende que os próximos orzamentos municipais de 2025 deben ser un documento realista, participativo e que planifique de forma rigurosa a acción de goberno, corrixindo as partidas infravaloradas e garantindo a execución de todas as políticas comprometidas. Gustaríanos, señor Bustelo, que volvera a expoñer na mesma página web onde estaba reflexado o seu programa electoral e volva a reactivala para que a veciñanza poida facer esa valoración sobre o que o grupo de goberno está a desenvolver e que esa acción de goberno que vostedes están transmitindo realmente pode ser contrastada co que vostedes decían. En canto aos acordos, instar ao Grupo Municipal a presentar no exercicio 2025 uns orzamentos realistas e planificados que permitan reducir os prazos de pago a proveedores municipais e garantir unha xestión eficiente dos recursos públicos, en cumprimento da súa propia medida 25 do programa electoral. Instar a que os orzamentos municipais de 2025 corrixan as partidas infravaloradas. Instar a que os orzamentos municipais de 2025 inclúan unha partida equivalente como mínimo ao 2% do orzamento total destinada a procesos participativos. Instar a que se destine como mínimo o 1% do orzamento a un plan municipal de eliminación de barreiras arquitectónicas. Instar a que se manteñan reflexados e garantidos nos orzamentos municipais de 2025 todos os acordos previamente aprobados en pleno da Corporación. Instar a que os orzamentos municipais de 2025 inclúa a partida necesaria para iniciar a implementación da relación de postos de traballo. Dar conta deste acordo ao Goberno Municipal e a todos os grupos da Corporación para o seu seguimento. Volvemos a informar que neste punto volvemos a presentar unha emenda recollendo todas as situacións acontecidas na comisión informativa e propoñemos a seguinte emenda que lle afecta aos acordos. Aglutinamos todas as propostas para que realmente sexa entendible e o resumimos no punto número 1, que é instar ao Goberno Municipal a presentar uns orzamentos para o exercicio 2025 que sexan realistas, planificados e coherentes co seu programa de goberno, garantindo o cumprimento dos acordos plenarios vixentes, a corrección das partidas infravaloradas e a inclusión de recursos suficientes para as áreas prioritarias como a implementación da RPT, os procesos participativos e a eliminación de barreiras arquitectónicas e o apoio ao tecido asociativo e deportivo do municipio. Moitísimas gracias. Disculpa, señor alcalde, tengo que salir un momento. Bueno. Abrimos o turno de debate. Benejá. Para nós esta moción debería ter forma de rogo, porque efectivamente estamos de acordo, pero tamén é certo que xa a propia lei lle obriga ao goberno a elaborar uns orzamentos realistas, coherentes e tal, que efectivamente o goberno está o deixando e non está facendo, nin vemos avances nesa liña. Tamén é certo que, volvemos á fixación co Partido Socialista, porque sí que nos gustaría recordar aquela foto de Óscar Rial e Julián Bustelo, no cal, según o Partido Socialista, era un paso que ia garantir a estabilidade e os orzamentos para Rianxo. E, o que vemos é que ao final o único que garantiu foi uns salarios para prácticamente todos os concelleiros e concelleiras de Rianxo en común. Moitas gracias. Moitas gracias, Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Quería, antes de nada, solicitar a Secretaría si vai levantar algún reparo con respecto a esta moción por o tema das asignacións económicas que expón aquí nos acordos expostos, porque
Neste caso, bueno, que me corrixa a secretaria se me equivoco, o que fai o Partido Socialista é instar ao Goberno, por tanto, non é un acordo como tal, senón é un instar ao Goberno a que faga algo. O Goberno atenderá o que o Pleno inste, non cabe dúda, pero é unha, como antes mencionaba o voceiro do partido do BNG, é un rojo, neste caso, con forma de moción, pero é rogar, instar ao Goberno a que faga algo. Por tanto, entendo eu, secretaria, que non hai ese tipo de... Non, era o que xa... Sí, vale. En diversas ocasións, que efectivamente estánse traendo mocións que en realidad máis ben teñen contido de rogo, pero como se trata de un rogo ao Goberno, pois non supón consecuencias directas na... Vale, continuamos. Vemos que esta moción é un brindis ao sol aí por parte do Partido Socialista. Exixe aquí uns orzamentos que sí, que deben estar en tempo e forma, cando no goberno central pois levan gobernando xa non un ano, nin dous, nin tres sin orzamentos, bueno, non dá exemplo si tan crucial, si tan indispensables son. Cae de caixón que é prioritario e indispensable ter os presupostos aprobados en tempo e forma, como di a lei. E o ideal sería que estes presupostos foran con antelación ao exercicio en curso, porque os presupostos son para presupostar gastos que se van a dar, non a posteriori, de unha vez que está feito o gasto, saldar e facelos cuadrar. Por eso nos gustaría que, sabemos que está traballando na elaboración de orzamentos, pero, bueno, hai que ser máis dilixentes e o ideal sería sacalos a finais de ano para empezar o ano xa con partidas asignadas e ter capacidade de gasto e de inversión e de execución. Por eso non vamos a apoiar esta moción presentada polo Partido Socialista. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Reacción común. Moitas grazas, señor alcalde. Entenderá vostede, señor Rial, que chama poderosamente a atención que o Partido Socialista inste hoxe ao Goberno a presentar uns orzamentos realistas e planificados cando fai aproximadamente un ano que este mesmo Goberno trouxo ao Pleno uns orzamentos realistas e planificados, algo que non acontecía dende o ano 2021 e que o seu grupo votou en contra. Entón, eu pregúntome, por que agora iba a ser doutro xeito? Cabe recordar que o orzamento que fai un ano trouxamos a este pleno e que neste momento está en vigor é un orzamento que mellora en máis dun 22% esas contas do ano 2021 ás que antes aludía. O documento elaborado por este Goberno tivo en conta as diferentes situacións que se produciron nos últimos anos, a recepción da EDAR por parte do Concello de Rianxo, o incremento da factura pola recollida e xestión do lixo, o incremento dos custos do servicio de axuda no fogar ou o incremento do custo anual da piscina municipal, por citar só algúns exemplos. Unhas contas realistas, como digo, á vez que axustadas á realidade municipal. O documento tivo tamén en conta as necesidades da veciñanza e con el, este Goberno, puxo as bases para desenvolver o seu programa. Destinamos algo máis de 1,2 millóns de euros á política social, uns 200.000 euros á educación e xuventude, case medio millón de euros ao mantemento de vías e espazos verdes e algo máis de 100.000 euros á seguridade cidadá. Destinamos máis de 3 millóns de euros a afrontar os gastos de enerxía eléctrica, de saneamento e de lixo, case medio millón de euros ao mantemento das infraestructuras culturais e á promoción da cultura, 250.000 euros á promoción do deporte e algo máis de 105.000 euros a turismo e a promoción económica. Fixémolo, ademais, sen tocar o peto dos veciños e veciñas. Pregúntome de novo, se hoxe volvéramos a traer a este pleno unha proposta de orzamento realista, planificados e coherentes co noso programa de goberno, vostede que faría? Pois o mesmo que fixo, bloquealos como fai un ano, porque o que a vostede lle preocupa non é que teñamos unhas boas contas, nin que o goberno teña as ferramentas necesarias para seguir traballando. Nós non imos apoiar isto. Bueno, moitas grazas. Abrimos un segundo turno de intervencións. Partido Socialista.
Gracias, señor alcalde. Non sabemos por onde empezar, porque estamos realmente sorprendidos, porque hasta onde eu sei, se nos preguntan, entendo que teremos que responder nós, pero se nos pregunta e xa responde vostede, pois yo agradecemos, a verdade, pero a realidade que non sería así o noso sentido de voto. Volvemos a explicar o mismo que en comisión informativa. Evidentemente, podía ser un rogo perfectamente, igual que outras moitas mocións, pero non é, porque levamos sin resposta aos rogos e preguntas que se formulan en pleno durante 2 anos. Co cual entendemos que se queremos que se nos responda, pois ben, a teremos en forma de moción, ou se non, nin nos responden nas preguntas que enviamos de forma escrita, non se nos responden as preguntas que facemos en pleno, non se nos responde aos rogos que facemos en pleno e non se nos responde tampouco ás cuestións que enviamos por email. Recórdolle, señor Bustelo, que ten unha solicitude do Partido Socialista dende hai un mes para unha reunión. Entendemos en este momento a veciñanza que leva, en algún caso, hasta un ano de espera e sin resposta. Señores do Partido Popular, gustaríanos que nos responderan a poder ser que partida quitarían vostedes do orzamento. Falaban dunha serie de cuestións no relato que expuxemos nos acordos e gustaríanos saber que partidas querían quitar, as que lle afectan aos clubes, as que lle afectan ás asociacións, a que lle afecta a accesibilidade, a que lle afecta a participación veciñal, exactamente que é o que non lle cadraba dai e que é o que querían quitar. E, sobre todo, aclárense, ou sí ou non ao Partido Socialista, pero sí a que o goberno sea dilixente nos orzamentos. É unha moción para que sean dilixentes nos orzamentos. Non é unha moción para que nos lle fagamos o orzamento, para que eles o fagan. Dixo yo vostede agora. Pero co discurso cambiado de 2023. Entendo, señor Bustelo, entendo, señor Castiñeiras, que agora vostedes son amigos. Acórdeste? Ahora sodes amigos. Entonces, claro, en 2023 o seu discurso era faga uns orzamentos inmediatamente que eran necesarios, pero a amistad agora deste grupo de goberno, que por primeira vez na historia de Rianxo toma decisións de goberno, decide que vamos a intentar deixalos para o ano. Non hai problema, nos imos presentar a moción e reiteraremos que é necesario que Rianxo teña uns orzamentos realistas. Señora concelleira, a aprobación dos orzamentos fíxose como se fixo e están aprobados. Non fan unha exposición de novo de que os orzamentos nos bloqueou o Partido Socialista. Entendo que tiñan fijación por nós, pero recórdolle que o voto en contra foi de todos os grupos. Recórdolle que quen lle aprobou a súa dedicación parcial foi o noso partido. E recórdolle que quen vulnerou o acordo firmado para todo ese tipo de situacións, recórdolle que foi Rianxo en Común. E volvo a dicirlo de forma clara e objetiva, está o acordo colgado na páxina municipal. Invitamos a veciñanza a que entren na páxina municipal, o descarguen e vexan de forma real en que se cumpleu o acordo que tiña o Partido Socialista. E non ca ansia de poder, porque o acordo era por un ano e sin contrapartidas de nada. Solo 4 puntos. 4 puntos. E dos 4 non hai ningún feito. E, sobre todo, dos outros 10 desas líneas estratégicas e plans estratégicos que sonaba perfectamente ben sobre o papel, ao Partido Socialista non se lle chamou nin por o primeiro. Vemos as exposicións de forma continua en redes sociales, en prensa, pero a nós non nos chaman, nin nos atenden. Señora concelleira, mira, os orzamentos é un balance de ingreso-gasto. E o que nos preocupa é o porcentaje de execución. E o que nos preocupa é que se un orzamento ou un concello que non ingresa, como é posible que se incremente ese orzamento? Como é posible que Rianxo teña 22% máis de orzamento? E que porcentaje de execución? Cal é a execución orzamentaria que dispoñemos? Volvemos a pasarnos dos plazos. A 31 de marzo debía haber unha serie de informes feitos. Nós pedímolos por registro outra vez. Abril, maio, resposta non temos. Pedimos o pago medio a proveedores, porque sabemos que hai empresas, señora concelleira, que levan un ano sin cobrar.
Sabemos, señora concelleira, que hai empresas que denunciaron ao Concello porque non cobra. Sabemos, señora concelleira, de que este goberno destinou contrato de favor 140.000 euros. E iso é o que teñen que explicar á veciñanza. Presentamos unha pregunta escrita hoxe, para que non nos den un rodeo e nos leven ao servicio de limpeza viaria, cando o alcalde sabía perfectamente que se refería á limpeza de desbroces. Gustaríanos saber realmente, a parte da execución orzamentaria, señora concelleira, cales son as modificacións de crédito que se levaron a cabo en 2024 ou cales son as modificacións de crédito que se levan executadas en 2025. Eso sería interesante e, sobre todo, e xa dixemos en comisión informativa, que nos gustaría ter o balance real de facturas cos importes reales, porque non nos dan. Nos temos. O normal é que, se o Concello gasta 100, bueno, pois a relación de facturas que haxa, pois sea 100, salvo que sea 150 e eses 50 queden pendientes de pago. Non sabemos. E esas son as cuestións que teñen que abordar. Non nos veña con demagoxia de que se aprobamos en 2024 ou non. Vostedes decidiron de forma clara a liña estratégica. E é máis, anticipamos hoxe aquí que en 2026 o alcalde volverá a levar ao pleno os orzamentos e se non se aproban volverá a plantear unha cuestión de confianza. Por qué? Porque a lei o ampara. Porque non vai negociar. Bueno, non sei, a ver o Partido Popular o que di, porque supoño que di sí a todo. Señor voceiro do Partido Popular, falaba vostede de Pedro Sánchez. Oxalá o seu xefe fixera o mismo que fai vostede aquí, que lle diga sí a todo. Pero donde digo sí hoxe, mañán digo no, ou donde digo no hoxe, mañán digo sí. Oxalá fixera o mismo que ti aquí, sí a todo. Os seus votantes yo agradecen. O poder valoter, seguro, pero os votantes teñen claro que o que teñen que facer. Eu no seu sitio, eu estaría preocupado, moito. Nada que aportar máis. Moitas gracias. Sí. Sexa breve, por favor. Sí, solo que extrañame, bueno, xa non me extraña vindo de ti, Óscar, o afán este que tes de protagonismo, de querernos meter en todo ahora xa vas contra o PP, contra a Renxo en Común, contra todo que non vaya polo teu rejo xa é malo, xa é tal. Nós estamos aquí para intentar apoiar nas propostas que vemos que sean frutíferas para Rianxo. Intentamos eso, colaborar con todos, e somos amigos de todos, nunca tuve problemas así con nadie, nin quero telos con nadie. E sí que che pediría que excusaras, así como cando che fixe mención tamén te excusaste de que non che facía gracia eses temas de alusións, que te prives un pouco, porque nesas alusións que faz das cousas por feitas, e iso é mentir, vale? Entonces pídoche que te moderes un pouco. Nada, moitas gracias. Moitas grazas. Non hai máis turno de réplica. Falou largo e tendido cando tuvo ocasión e ademais por aí quero empezar un dos tres apuntamentos que quero facer antes de pasar a votación. Dou hoxe mostras que, a pesar de que levamos xa 2 anos con todo isto, aínda non entende moi ben que o presidente é o que regula o pleno e que, por tanto, marca as directrices do debate e pecha o debate, e tampouco non acaba de entender para que sirven as réplicas. As réplicas sirven para matizar ou contestar a unha alusión que se fai durante o debate anterior e non para abrir aquí novos debates nin exposicións que, ademais, nada teñen que ver co que en primeira instancia se abordou, non? En segundo lugar, e non menos importante, volvo a repetir, instaría a que evite neste pleno cuestións como ou frases como a que dixo aquí de trato de favor, cando vostede teña, xa lle dixen na comisión informativa, xa lle dixen ademais en privado, cando vostede teña indicios de calquera cousa, vai usted á Fiscalía, vai usted ao primeiro xulgado que atopa aberto e ali presente o que teña que presentar e que non faga ese tipo de insinuacións neste pleno. E por último, dá a impresión de que vostede ten problemas de memoria. A miña labor aquí tamén é poñer en contexto as situacións, ademais, aínda que son dos máis novos, tamén son dos máis veteranos neste Consello, non? Entonces é importante comentalo. Empezou vostede o pleno olvidándose de que
vostedes tamén gobernaron a legislatura pasada, cando nos dixían que nos parecíamos ao goberno saínte. Olvidábase vostede fai uns minutos de que estuvo na Xunta de Goberno fai uns meses tamén. E olvídase tamén que o último orzamento, o que antes a conselleira facía alusión, ese orzamento do ano 21, foi aprobado cos votos do goberno e cos votos do Partido Popular. E non pasa nada. É dicir, bueno, entendo que vostede está pensando nun escenario de enfrontamento únicamente co PP nun futuro, é legítimo que o pense e intenta nese sentido de gastar ou facer calquer tipo de alusión nese sentido, como fai habitualmente, que para esta presidencia non me importa que critica calquera dos outros grupos ou o noso mesmo faltaría máis, pero, como eu teño dito, evite ese tipo de alusións que nos enfrascan nun debates que non teñen nada que ver cas cuestións, non? Entonces, hoxe neste pleno chegamos, houve unha serie de cosas que se trataron, que saíron por unanimidade, outras cuestións saíron co voto favorable do Bloque e do PP, outras cousas saíron co voto favorable do Bloque e coa abstención do PP, coas que nunca saen é co voto favorable do seu grupo. Eso non cabe dúda, nin se espera, porque xa se sinalou a conselleira, se hoxe trouxéramos aquí uns orzamentos, a súa postura sería a mesma, porque nos orzamentos anteriores puideron vostedes facer aportacións que quixeron, eran uns bons orzamentos como relatou a conselleira, e indo con todo, os orzamentos quedaron no tinteiro. Por tanto, en fin, as exposicións grandilocuentes están moi ben, pero a realidade case sempre, no seu caso, é ben distinta. Pasamos a votar a proposta, que era, despois... No. Rosana non se incorpora á votación, entendo? Bueno, xa non ten. Moción do Grupo PSOE para instar ao Goberno a presentar uns orzamentos 2025 realistas, participativos e coherentes cos compromisos adquiridos. Votos a favor? Partido Socialista, abstencións, BNG, votos en contra, Reacción Común e Partido Popular, por tanto, non queda aprobada a proposta. O punto 12º é a moción do Grupo do Partido Socialista para a convocatoria da Mesa de Comercio Local e a aplicación urxente dos acordos plenarios vixentes en materia de comercio. Ten a palabra o voceiro do grupo. Gracias, señor alcalde. El elocuente relato de memoria selectiva olvidouse de decir que este grupo votou a favor do salario dos seus concelleiros. Recórdeo. A memoria recordamos de forma selectiva cando nos interesa. Ten a palabra para dar exposición á de motivos o decreto 183/2011 do 29 de setembro, polo que se regulan os órganos de cooperación e coordinación en materia de comercio en Galicia, establece no seu artigo 9 a posibilidade de que os concellos creen mesas locais de comercio como órganos consultivos e de participación, co fin de favorecer a coordinación entre administracións e a colaboración co sector comercial. Estes órganos son fundamentais para promover a dinamización do comercio de proximidade e para dar voz ás asociacións de comerciantes nas políticas públicas que lles afectan. O Pleno desta Corporación, na súa sesión ordinaria de abril de 2024, aprobou por unanimidade a moción presentada polo Grupo Municipal Socialista para impulsar un gran pacto local polo comercio co obxectivo de establecer unha folla de ruta conxunta entre goberno, oposición, asociacións de comerciantes e outros axentes implicados. Así mesmo, en xaneiro de 2025, este mesmo Pleno aprobou outra moción socialista referida á posta en marcha dun programa de bonos comercio, destinado a estimular as compras no comercio local. E no Pleno de febreiro de 2025 aprobouse tamén o acordo que contemplaba o incremento de 5.000 euros adicionais para cada asociación de comerciantes sobre as cuantías xa previstas nas bases de execución orzamentaria. Porén, ata a data, estes acordos non foron executados polo Grupo de Goberno de Rianxo en Común, o que está a xerar un notable malestar entre o sector comercial e entre as asociacións que representan os seus intereses. É urxente que esta corporación dea cumprimento aos compromisos adquiridos e reactive canto antes a política de apoio ao comercio que foi consensuada en pleno. Por todo isto, o Grupo Municipal Socialista propón ao Pleno a adopción dos seguintes acordos.
instar ao Grupo de Goberno de Rianxo en Común a convocar de forma inmediata a Mesa de Comercio Local como órgano de participación e debate ao abeiro do artigo 9 do Decreto 183/2011 do 29 de setembro e dos acordos plenarios vixentes. 2. Exixir a aplicación inmediata dos acordos aprobados no pleno de abril de 2024. 3. Requerir que se poñan en marcha de forma urxente os acordos aprobados en xaneiro de 2025 referente ao programa de bonos comercio. 4. Reafirmar o compromiso plenario aprobado no pleno de febreiro de 2025 de incrementar en 5.000 euros adicionais as axudas dirixidas a cada asociación de comerciantes, máis alá das cuantías xa fixadas no BEO. 5. Dar traslado deste acordo a todas as asociacións de comerciantes de Rianxo a fin de que sexan coñecedoras do compromiso plenario e poidan participar activamente no proceso de seguimento e execución. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Abrimos turno de debate. BNG. Moitas grazas. Bueno, eu creo que o que comentabas antes, non? Creo que volvería a ter que ser un rogo, e eu creo que iso tamén entra dentro como entra na responsabilidade do alcalde de contestar as preguntas que nos lle facemos, tamén a forma que lle damos ao que teremos ao pleno, non? Eu hoxe aquí traio 4 ou 5 rogos que iso convirto en mocións, pois podemos estar aquí hasta sábado pola mañán, se todos facemos o mesmo. Entón, bueno, en todo caso imos apoiar, como xa fixemos cando se trouxeron ao pleno os acordos, mas ainda non estando de acordo ca forma, así que nos parece gravísimo que o señor alcalde ignore de tal forma a corporación que nin executa os acordos que aquí se acordan. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas. Partido Popular. Moitas gracias, alcalde. Nada, con respecto a este punto, pues bueno, tal como se aprobou por acordo plenario anteriormente, pues bueno, é indispensable executalos e realizalos, por eso vamos a apoialo. Moi ben, moitas grazas. Rianxo en Común. Grazas, señor alcalde. Enlazando co punto anterior, eses orzamentos aprobados fai aproximadamente un ano e aos que se opuxo o Grupo Municipal do Partido Socialista permitiron por primeira vez poñer a andar unha liña de axudas destinadas a apoiar a actividade das distintas asociacións de comerciantes de Rianxo. Estas axudas teñen como finalidade favorecer a existencia dunha actividade estable de promoción e mellora do comercio dentro do ámbito territorial do concello, programada e desenvolta polas entidades asociativas do sector, as cales, en última instancia, son as que mellor coñecen as súas necesidades. Ademais, recentemente, puxemos en marcha unha nova liña de axudas para impulsar a creación de novas empresas no noso municipio, un programa dotado con 10.000 euros que busca atraer novos negocios ao noso municipio subvencionando parte dos gastos da súa posta en funcionamento. Estamos convencidos de que cada novo establecemento que abra supón un chanzo máis no camiño cara á recuperación do dinamismo comercial do noso pobo e, en consecuencia, cara ao fortalecemento da nosa pequena e mediana economía. Nunca antes existiran no noso municipio liñas de axudas semellantes, que semella que se esquecen. E pouco a pouco seguiremos traballando nesta dirección, impulsando medidas orientadas a reverter a situación vivida durante os últimos anos no noso municipio. Moi ben, moitas grazas. Vamos a esperar un segundo. Ten a palabra, Salvado pola palabra. Gracias, señor alcalde. Solo dúas cuestións. Entendemos a posición e reiteramos o mismo de antes, pero vou lanzar unha pregunta ao voceiro do BNG. Pídolle, por favor, señor Riá, vamos a ver, acabo de falalo, eviten este tipo de debates, nas réplicas son para matizar cuestións, non para abrir novos debates. Delle para diante a palabra, pero... Pero unha pregunta retórica, non fa falta que me conteste. Bueno, en todo caso está interpelando a outro grupo e non se trata de abrir debates, trátase de o sentido da proposta. Eu creo que foi entendida por todos manifestaron, ademais neste caso o seu voto afirmativo. Non vexo tampouco moita máis aclaración que nos vai levar a un debate e o BNG interpelanos a nós podemos estar así tamén hasta sábado pola mañán. Faja a pregunta, pero evite facer este tipo de comentarios. Este é o sitio de debatir. Faja a pregunta e acabe. A cuestión é que xa levamos escoitando que temos que facer rogos e nós xa sabemos perfectamente, xa o defendemos no seu día o
o dereito de presentar a moción, si o formato. Xo defendemos no seu día. De feito, somos, creo que, os que tratamos de impulsar ese fantástico ROM. Que opción nos queda? Si facemos un rogo e non nos responde, que opcións nos queda? Que propón vostede? Seguir presentando ROM ou seguir presentando rogos, mandarlle propostas por registro e que non nos responda? Tenemos que buscar alguna forma en conforme o alcalde nos poida responder. Ese é o motivo de presentar unha moción. Hai dúas formas de solucionalo. Unha, que se elabore ese fantástico ROM que estamos pulando por el, ou outra, que responda ás cuestións, que é o que ten que facer. Sen máis. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Pasamos a... Vai mensaxe para todos, eviten levantarse cando temos que votar. Pasamos a votar a proposta, votos a favor. Partido Socialista, Partido Popular e BNG, abstencións, Renxo en Común. Queda aprobada a proposta. O punto 13º é a moción do grupo do PSOE para o cumprimento integral dos acordos plenarios referidos á modificación da ordenanza de subvencións e á base 27ª das bases de execución parlamentaria. Ten a palabra o voceiro do grupo. Gracias, señor alcalde. Eu creo que isto é o resumen do que fixemos e expuxemos con anterioridade. Non é cuestión de protagonismo, non é cuestión de querer enfrentarnos absolutamente con nadie. Creo que temos que defender os dereitos da veciñanza como oposición e parte deses dereitos aparecen reflexados en cada unha das preguntas, rogos e mocións que este grupo presenta. Ese é o cometido do noso traballo e nos vemos abocados a presentar este tipo de propostas simplemente para que haxa un debate e poder ter algo de información. Non seguramente sea a resposta que quixéramos, pero por lo menos somos capaces a que haxa unha explicación mínima sobre o mismo. Oxalá, e insisto, oxalá non tuéramos que facer. Na exposición de motivos, o Pleno da Corporación de Rianxo aprobou nos últimos meses dúas mocións de especial relevancia para reforzar a transparencia, o control democrático e o apoio económico aos colectivos sociais e deportivos no noso municipio. Por unha banda, a moción de modificación da ordenanza reguladora de subvencións e por outra, as bases de execución orzamentaria na que se establecía. Establecíase a obligatoriedade de que calquera nova convocatoria de subvencións en réxime de concurrencia competitiva sexa ratificada polo Pleno. A necesidade de que as modificacións das cuantías previstas no Plan Estratégico de Subvencións sexa tamén aprobada polo Pleno. Debemos facer mención aquí ao ocorrido o 17 de abril de 2025, donde o alcalde modifica as cuantías para dotar de maior importe, máis concretamente o apartado L6.2, axudas para o fomento de emprego, incrementando 4.000 euros as cuantías anteriores, e a xustificación da mesma versa sobre, citamos textualmente, o alcalde editou a resolución número 450/2025 pola que se acorda a modificación do Plan Estratégico de Subvencións do Concello de Rianxo para o período 24-26. A finalidade desta modificación consiste en incluir dentro da liña de subvencións para o fomento do emprego liñas financiadas con recursos propios e non só financiadas íntegramente por outras administracións. Non se menciona en ningún punto desa xustificación o incremento dos 4.000 euros. A creación dunha comisión mixta para a participación política, técnica e se procede externa como órgano instructor para a redacción das bases reguladoras das subvencións. Por outra banda, a moción para a modificación da base 27 das bases de execución orzamentaria co obxectivo de establecer unha subvención mínima e prepagable de 10.000 euros a cada unha das asociacións de comerciantes. E remarcamos prepagable. Incrementar as subvencións dos clubs deportivos que recibían menos de 4.000 euros segundo esta escala progresiva. Incluir os clubs actualmente non recoñecidos, como era o caso do Triatlón de Rianxo, cunha valoración adecuada e establecida por unha comisión mixta. Porén, a día de hoxe, os devanditos acordos aínda non foron executados polo Goberno de Rianxo en Común, xerando incertezas sobre os colectivos afectados e incumprindo o mandato plenario. Por todo isto, o Grupo Municipal Socialista propón ao Pleno a adopción dos seguintes acordos.
instar ao grupo de goberno que encabeza Julián Bustelo a executar sen máis demora os trámites necesarios para a modificación do artigo 9 da ordenanza reguladora de subvencións tal e como foi aprobado, incorporando a obrigatoriedade de ratificación plenaria das novas bases reguladoras en réxime de concurrencia competitiva, exixir a modificación efectiva da base 27 das bases de execución orzamentaria, incluindo os segundos puntos: subvención mínima prepagable de 10.000 euros a cada asociación de comerciantes, incremento porcentual das subvencións aos clubes deportivos, a incorporación dos novos clubes deportivos como o triatlón cunha cuantificación axustada tras informe técnico e ditame de comisión mixta, instar a creación e convocatoria formal da comisión mixta prevista na moción, que contará con representación de todos os grupos municipais, así como técnicos económicos e deportivos e persoal externo se fose preciso. Requerir aos servizos técnicos e económicos do Concello a elaboración inmediata dos informes preceptivos que avalen a viabilidade financiera e xurídica das mocións aprobadas. Resulta chamativo que un grupo tiña que facer unha moción para pedir que se teña en conta a aprobación dos acordos plenarios acordados en outras mocións. E sí, tiña que ser un rogo, sin duda, pero o dereito a ter unha resposta creo que avala calquera situación ou calquera moción que presente calquer grupo co actual goberno. Moi ben, moitas grazas. BNG. Moitas grazas. Comentaba o do ROM, nós somos tamén un dos interesados que dunha vez por todas o teñamos e así evitaríamos situacións tan surrealistas como está sendo o pleno de hoxe, non? Efectivamente, xa decía vostede, volve ser unha moción que debería ser un rogo, xa que pide que se cumplan acordos que xa foron refrendados polo pleno. Deberían cumprirse os acordos aprobados e convocar a comisión derivada de tales acordos que dirixe os investimentos, e sí que nos gustaría facer uns apuntamentos que xa fixemos no seu momento, que dar un mínimo de 4.000 euros pois dependerá de cada club, non? E do seu orzamento. Tamén debería obter fondos de outras administracións, e vemos como algún club de Rianxo non fixo esa solicitude. Eu creo que sería importante tamén que o Concello lles asesore nese camiño para poder obter máis fondos, non? E un poquinho mesmo cos comerciantes, tamén haberá que ver a situación de cada quen, se teñen persoal, se teñen alugueiro, etc. Non? En todo caso, aínda unha vez máis, non estando de acordo coa forma, pero si co fondo imos apoiar. Moi ben, moitas grazas, Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Consideramos que as modificacións das cuantías de subvención deben ser ratificadas polo pleno. E, tamén estamos de acordo en que esta moción podría presentarse tamén como un rogo perfectamente e forrarnos aquí un pouco de tempo. O que sí que quería que me aclara nas instancias nos podemos exixir que a asignación de importes, volvome a reiterar, nos acordos plenarios, porque aquí o punto o segundo punto é exixir a modificación efectiva da base tal, incluindo a subvención mínima, o sea, marcando xa as pautas de como dixeron todos, isto debería ser un rogo, executar este acordo así non é posible, porque precisaría unha aprobación inicial do acordo, levar a retención de crédito, a proposta de modificación orzamentaria, exposición pública, aprobación definitiva no caso de que houvese alegacións e publicación no BOP despois. Porque a dinámica que seguíamos hasta agora, non podíamos exigir o cumplimento de aplicacións económicas sin informes previos de viabilidade, todo eso. Por eso, non sei se o Grupo Socialista quere modificar este punto ou como fixo previamente en outra moción, ou como vai facer. Temos que continuar co debate, non sei se quere comentar algo máis. Depois damos unha réplica do seu caso, Rianxo en Común. Grazas, señor alcalde. Como saben, vense traballando tamén no que demanda o Partido Socialista con esta proposta. Onte mesmo, neste salón de plenos, tivo lugar unha xuntanza con diferentes entidades deportivas para seguir avanzando nunha nova liña de axudas
por concorrencia competitiva, un compromiso deste goberno que axiña se materializará. Será unha liña de axudas máis transparente e máis xusta, coa que tamén se apoiará, por suposto, a entidades que ata o de agora non recibían ningunha axuda en forma de subvención nominativa. Un traballo que ven precedido, ademais, en relación ao que falábamos no punto anterior, co incremento no orzamento municipal do 2025 da partida destinada a apoiar aos clubs deportivos do noso municipio. Xa abordamos con anterioridade tamén o que ten que ver co apoio ás entidades asociativas vinculadas ao comercio rianxeiro, así como de outras accións que vimos executando en materia de desenvolvemento económico. Aínda que non o queiran ver, estánse dando pasos fundamentais e seguiremoslos dando pouco a pouco, a medida que a disposición de fondos así o permita e non por moito insistir, iso vai a cambiar. Moi ben, moitas grazas. Non sei se o Partido Socialista quere contestar a emenda feita. Gracias, señor alcalde. Non recordo exactamente si cando presentamos a moción en febreiro do 27 ante os acordos que se expoñía nesa moción houve algún tipo de exposición ao respecto. Eu creo recordar que non, porque a moción prosperou e foi votada a favor, co cual sorprende que hoxe se faga esa exposición, porque ademais ese acordo foi votado, creo que de forma favorable por o Partido Popular. Non podo garantizar, pero creo que así foi. E os acordos mencionaba modificar as bases 27 de execución orzamentaria co fin de establecer unha subvención mínima de 10.000 euros a cada unha das asociacións de comerciantes. Segundo, incrementar a cantidade das subvencións destinadas aos clubs deportivos. Terceiro, incluir aos clubes que actualmente non aparecen reflexados. Entendo que se aquela prosperou, non vemos inconvinte a que esta o faga. Entendo que a interpretación... Señor Real, mire, é unha... para intentar chegar a un punto de acordo que estou convencido que vai. É unha cuestión de forma que a cuestión de forma ás veces entenderá que ás veces se detectan, outras veces non se detectan, outras veces pasan de largo, etc, etc. Neste caso, faja como queira. Si no punto segundo o cambia a palabra exixir por instar. Sí, claro. Xa está. Sí, pero é o que se está dicindo, tampouco non ten maior trascendencia. O que non pode ser correcto, pero plasmar aquí nun acordo ou exixir pode ser que nunha vez anterior non se fixera esa advertencia polos motivos que foran, descoido meu, de secretaría, de quen fora, sexa como for, unha vez que se detecta a unha circunstancia, simplemente o que ten que facer é cambiar a palabra, tampouco non é maior trascendencia. Entendo que entonces o acordo queda instar a modificación efectiva da base 27ª e o resto dos acordos tal cual están. Entendo que queda así. Sí, perfecto. Que como comprería. Por tanto, pasamos a votar a proposta. Votos a favor da proposta. Partido Socialista, Partido Popular e BNG, abstencións, Rianxo en Común. E agora hai unha moción, advertiu o BNG a intención de propoñer unha moción fora da orden do día, por tanto seguimos o procedimento habitual, exposición breve da urxencia e despois se ratifica a urxencia pasa a expoñer a moción como estime oportuno. Expoñamos a urxencia. Moitas grazas. Para xustificar a urxencia gostaríame ler un pequeno cachiño dun texto. Estamos morrendo, os bombardeos israelís son implacables, as vítimas son as mulleres e os nenos, non quedan lugares seguros, sen comida, sen auga, a fame está espallándose rapidamente. Esta guerra en Gaza debe rematar. Por favor, fagamos que as nosas voces se escoiten antes do próximo ataque aéreo, no silencio. Enjada o título da moción, por favor. Sí, perdón. Moción do BNG en contra do xenocidio do pobo palestino e relacións con Israel. Moi ben, moitas grazas. Votamos a inclusión da proposta na orden do día. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Expoña a moción. Moitas grazas. Esta mensaxe que acabo de ler foi publicada o pasado 19 de maio en redes sociais por un xornalista, dende un dos campos de refuxiados e acompañada dunha foto dunha crianza palestina chorando de desesperación. Expresa o alcance da catástrofe humana que se padece na faixa de Gaza.
á causa das accións xenocidas perpetradas polo Estado sionista de Israel. Só un día despois, o subsecretario xeral adxunto da ONU para Asuntos Humanitarios alertaba de que non entrara axuda humanitaria após máis de 2 meses de criminal bloqueo por parte de Israel. 14.000 bebés morrerían en 48 horas. A propia Organización Mundial da Saúde xa advertiu de que se a situación persiste, agárdase que preto de 71.000 nenos e nenas menores de 5 anos sofran desnutrición aguda nos vindeiros 11 meses. Os rianxeiros e rianxeiras non podemos ficar indiferentes nin en silencio diante do alcance e consecuencias do xenocidio que está a desenvolver o goberno de Israel contra a poboación palestina na faixa de Gaza, que xa provocou máis de 52.559 mortes, das cales máis de 15.000 foron nenos e nenas. Os bombardeos masivos, os cortes de suministros básicos como a luz, a auga potável, os alimentos e medicamentos ou o bloqueo no acceso de axuda humanitaria en ningún caso poden ser entendidos como mecanismos de lexítima defensa. Son elementos dunha política de asedio xenocida que agravan a xa de por sí durísima situación provocada polo bloqueo imposto á faixa de Gaza dende 2007 e que levou a ONU a considerar as condicións neste territorio como impropias para sustentar a vida humana. A absoluta prioridade é lograr un cesar ao fogo inmediato e incondicional dos ataques ordenados polo goberno israelí contra a faixa de Gaza, así como a urxente apertura de corredores humanitarios seguros para poder asistir á poboación palestina. Compre, ademais, iniciar un proceso de negociación política con respaldo internacional para procurar unha saída pacífica, xusta e estable neste conflito que se basee no cumprimento das resolucións das Nacións Unidas. Con todo isto, no día de onte, temos que ver a foto da vergoña. O señor Jesús Gamallo, director xeral de Relacións Exteriores da Xunta de Galiza, recibindo a embaixador en funcións de Israel nas dependencias da Xunta. É hora de que a denominada comunidade internacional actúe para poñer fin ao masacre contra o pobo palestino e facer cumprir a Israel as distintas resolucións sobre os territorios ocupados que de xeito sistemático ven incumprindo e garantir o dereito do pobo palestino a dispor do seu propio Estado libre e soberano, así como a efectivización do dereito ao retorno dos e das refuxiadas palestinos ao seu país. Con este obxectivo deben actuar o conxunto de institucións e administracións tamén a nivel municipal despregando accións concretas e firmes, polo que propoñemos os seguintes acordos. Expresar en nome do pobo de Rianxo o total rexeitamento e condenas das accións xenocidas do Estado de Israel na faixa de Gaza e a demanda de paz e liberdade para o pobo palestino. Declarar persoa non grata a Benjamín Netanyahu e a todas as persoas que fan ou fixeron parte do seu gabinete gobernamental dende o 7 de outubro de 2023 pola súa responsabilidade na catástrofe humanitaria provocada en Palestina. Instar a Xunta de Galiza a suspender calquera cooperación directa ou indirecta en calquer ámbito co goberno de Israel ou entidades dependentes deste despregar no ámbito da acción exterior unha ofensiva para denunciar o xenocidio en curso en Gaza, como colaborar no envío de axuda humanitaria para a atención da poboación palestina. Instar ao goberno español a efectivizar o embargo total de armas, acordado polo Congreso, contra o Estado de Israel e aplicar de maneira estrita os tratados e convencións ratificadas polo Estado español para garantir o dereito internacional humanitario. Tamén aplicar a inmediata suspensión ou bloqueo de calquer tipo de relación comercial e a ruptura de relacións diplomáticas co Estado xenocida, así como apoiar de maneira activa as accións da Corte Internacional de Xustiza para que sexan xulgados os criminais de guerra e se poña fin á ocupación de Palestina. Moi ben, moitas grazas. Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, contra a barbarie e o abuso, bueno, pues non podemos permanecer impasivos. Dase nestes días, bueno, queda en evidencia a magnitude da catástrofe que se dá nesa zona, o abuso de poder por parte da entidade xudía contra o povo palestino, pero non, o sea, eso non quita que, como decía o voceiro do BNG, as relacións institucionais, o sea, siguen tendo un goberno, que haxe xuntanzas
da Xunta con representantes do povo xudío, pois, son xuntanzas que entendo que poderían servir tamén para intentar axudar e levar a cabo un desenvolvemento de que esta barbarie termine. Si excluímos as negociacións e o falar, eso é unha mala sinal para poder chegar a un acordo. Todos temos que falar desto e buscar solucións, e, bueno, por parte de quen lle corresponde, pues, bueno, sentarse, falar e intentar eso, que isto termine, que tanto por unha parte como por outra que cheguen a un acordo e que sea un beneplácito para todos. Moitas gracias. Moi ben, grazas, Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Vou ler un manifesto que preparamos para o sábado pasado no noso acompañamento á Asociación de Somos Refuxio en Ribeira, e permítame facerlle a lectura dese pequeno manifesto que preparamos para ese día. Dende o profundo compromiso cos dereitos humanos e a xustiza internacional, manifestamos a nosa solidaridade co pobo palestino, vítima dun proceso de ocupación, colonización e violencia sistemática que vulnera día tras día os principios básicos do dereito internacional. Denunciamos o xenocidio en curso, a limpeza étnica e a represión que sofre a poboación civil palestina. E exiximos á comunidade internacional, e especialmente á comunidade europea, que rompa o silencio cómplice e actúe de forma firme para ter esta barbarie. A defensa de Palestina é a defensa da dignidade humana, da liberdade e dos dereitos dos povos a vivir en paz. Por iso, debemos reclamar o alto a fogo inmediato e permanente, o fin do bloqueo a Gaza e o acceso humanitario sin restriccións, o recoñecemento pleno a Palestina, a fin da ocupación e dos asentamentos ilegais no territorio palestino. Non hai paz sen xusticia, nin xusticia sin liberdade. Palestina vive e loita continua. Estamos de acordo co Partido Popular en que debe haber ese traballo de negociación, e sería moi positivo, pero tamén eu creo que xa expresamos moitas veces que debe imperar o institucionalismo e seguir os cauces habituais. E en todo caso, de que se dera esa reunión, sería interesante que explicaran os motivos e a situación que se tratou dela para a tranquilidade do pobo galego, e en este caso para buscar unha solución a ese conflito. Entendemos que os cauces teñen que ser outros e oxalá se poida trascenda ese contido da reunión. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas, Reanxo en Común. Grazas, señor alcalde. Como saben, o Grupo Municipal de Rianxo en Común está totalmente rexeita e condena completamente as accións xenocidas do Estado de Israel na faixa de Gaza, así como calquera outro abuso que, tal como hoxe se recolleu na declaración institucional que aprobamos no punto anterior, nós mostramos o noso apoio en distintas ocasións. Creo que pouco máis hai que engadir ao que xa se dixo, entón, por suposto que imos apoiar. Moi ben, moitas grazas. Simplemente agradecerlle ao grupo propoñente a moción, así como ao resto dos grupos tamén a sensibilidade para que poidera ser debatida no pleno de hoxe. Pasamos á votación. Votos a favor da proposta, queda aprobada por unanimidade. Pasamos agora ao último dos puntos, como sempre, os rojos e as preguntas, e comezamos polo BNG. Moitas grazas. Voltamos a poñer en riba da mesa a nosa preocupación polo SAF. Estamos seguros que vostede é consciente da situación de precariedade que están vivindo as traballadoras. Rogámoslle que non miren para outro lado e lle exixan á empresa que cumpra coa legalidade vixente. De non facelo, son vostedes tan responsables como a propia empresa. Outro rogo, unha vez máis, taxa de entrada de garaxes, como está o tema. Vese que cando o BNG alertou de que o que estaban facendo non cumpría coa legalidade vixente, tiña razón. Que van facer agora? Devolver os cartos que cobraron. Por outra banda, zona de Fincheira, chéganos por un grupo de veciños e veciñas a súa gran preocupación pola inseguridade vial que hai no estreito.
Exixen algo tan básico como que os veciños e veciñas e o resto de peóns poidan camiñar pola rúa con os mínimos de seguridade. Rogámosles atende esas peticións na maior brevidade posible. E este rogo vai dirixido tamén ao resto da corporación, ainda que directamente a vostede. Estou seguro que novamente ao remate desta intervención comezará unha hora e media na cal se falará de todo menos dos intereses de Rianxo. Na cal, diferentes voceiros e o propio alcalde falarán de todo e de nada. Rogo ao alcalde como moderador do debate que exixa que se faga un uso responsable das palabras, así como que el se aplique o mesmo. E ora, as preguntas. Preguntamos novamente, unha empresa abriu un contencioso co Concello de Rianxo, que conflito hai? Fixo algún trámite ou consulta para saber se a Xunta ten previsto rematar a base operativa antes desta campaña de incendios? No goberno anterior tiñamos feito algún trámite para que a Xunta mandara unha motobomba que ían retirar para sustituir a do noso Concello, que está nun estado malísimo. Continuaron vostedes cos trámites, imos ter motobomba para renovar a nosa. Vemos que o cruceiro situado en Xogo dos Bolos está apuntalado. Vai haber algunha actuación? Na resolución do 2 de maio sobre a liña de axudas para entidades locais, a través de cal a Consellería de Medio Ambiente para a xestión de residuos de competencia municipal, vemos que o noso Concello non aparece como beneficiario. Cal foi o motivo de que non solicitaran a axuda? Unha vez máis, plan xeral, non temos datos de como están os trámites. De feito, a veciñanza ten a sensación de que hai certa deixadez pola súa parte. Como está a situación? Están facendo algo para axilizalo? Moitas grazas. Partido Popular. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Vamos a empezar aquí con rogos e preguntas. Vamos a ver. No tramo que vai dende a Grenla ao Porrón, o camiño ese está en mal estado. Agora que, bueno, que se está acerca o verán e o bo tempo, a xente se tira a pasear, pois, bueno, estaría ben que, bueno, que se acondicionara. A pregunta é se vai facer algo, se está previsto intervir nesa zona. Tamén, agora, un rogamos que se facilite o acceso aos baños públicos das dependencias municipais ao persoal do Centro de Transfusións de Sangue. Os empleados, cando veñen aquí, cando suelen vir viernes e sábado, sí, só se lles permite acceso ás dependencias municipais en horario de mañán. Entonces, rogaría que se lles facilitar a chave de outras dependencias que tuveran a equipación dos aseos e baños para facer uso nas horas en que non hai persoal aquí propio no Concello. Volvemos a insistir no cruce do Xogo dos Bolos. O espello de Tanxil ese non cumple ca funcionalidade que debería ter. Bueno, é un risco de seguridade dos usuarios da vía, procese de deslumbramento dese cruce sin visibilidade, e o ano pasado xa houve varios accidentes. Entonces, quería saber se se vai a facer algo con ese espello, se se vai a dar solución a ese cruce. No Parque da Martela, bueno, hai o columpio infantil que, bueno, xa leva tempo sin habilitar, entonces quería saber se vai a repoñer e cando. En Taragoña, na pista de acceso que dá ao parking, se continuamos por esa pista na aldea do Castriño, pues, bueno, atopase chea de maleza e risco de caída do terraplén. Entonces quería saber se está en constancia deso, se vai a actuar nese sentido para corrixir esas deficiencias. É reiterativo que, bueno, que todos os veciños se queixan do sistema de limpieza da maleza. Entonces, rogaría por parte do equipo de goberno que se valorase o calendario establecido por si hai que reforzalo
e se hai que cambiar as épocas, eu creo que sería ben reforzalo porque as queixas son reiteradas e a vista estado o camiño polo que pasas, pues, bueno, a maleza é abundante. Entón, quería saber se se vai facer algo ao respecto. Neste mesmo sentido, polas aceras da Diputación, o tramo da carretera de Isorna están intransitables tamén pola maleza. Queria saber se se trasladou á Diputación orden de limpieza e se teñen prevista fecha de actuación. Tamén na Casilla hai un tramo que os árboles invaden a carretera. Entón, queria saber se se vai tamén facer algo aí ao respecto. Depois tamén quería saber como está o trámite do Pexón, se se avanzou algo neste tempo, se contestaron se hai que presentar algún recurso, algunha emenda ao respecto. E despois, con respecto ao camiño ao orixe, queixase os usuarios que, bueno, do mal estado en que se atopa o seu paso polo Concello de Rianxo. Hai pistas que non están ben adecentadas, falta de sinalización e hai sinais que levan equívoco. Entón, rogaríamos que se arranxe e que se promocionara este camiño como debe ser. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Intentaremos ser breves. Tendo en conta que o Concello de Rianxo afrontou nos últimos anos unha factura, máis ben no último ano, unha factura por valor de máis de... Perdón, señor alcalde, fago a exposición das preguntas escritas remitidas onte ou... Sí? Vale. Bueno, son as preguntas escritas que remitimos por correo e por rexistro no día de onte. Tendo en conta que o Concello de Rianxo afrontou no último ano, en 2024, unha factura por máis de 140.000 euros correspondente á realización de servicios de desbroce nas distintas parroquias do municipio, sen contar con un contrato debidamente licitado que ampare ditos traballos, gustaríanos saber cales foron os criterios utilizados para seleccionar a empresa adxudicataria destes servicios e que medidas pensa adoptar o Goberno local para regularizar esta situación e garantir a contratación conforme á legalidade. A pregunta número 2 que se propón é en que situación están os cambios de luminarias nos campos de fútbol municipais, están os pagos ao corrente das obras executadas en 2024 cando xa van alá máis de 6 meses de dita obra. Queremos trasladar ao grupo de goberno municipal as seguintes preguntas en relación á xestión do servicio de axuda no fogar. Cando se vai facer efectiva a incorporación da nova empresa adxudicataria no SAT? Como se vai realizar o proceso de transición entre a empresa saínte e a nova empresa? Hai un plan específico para garantir a continuidade dos servicios en prexuicio para as familias usuarias? Cando se nos vai conceder a entrevista solicitada co obxectivo de abordar a situación dunha familia concreta que a día de hoxe non está a recibir o servicio? Como se está a organizar os grupos de atención durante este período de cambio? Hai previsións de reestruturación ou reforzo do persoal? Como se están a xestionar os pagamentos pendentes a empresas saínte? Hai atrasos ou incidencias que poidan afectar ao servicio ou ás traballadoras? Pregunta número 4. Falaba do SAF, creo que é un error, non? SAT, dixen SAT. Dixen, é máis bueno, claro, SAT, perdón. Sí, lino textualmente, correcto. Vale. O Servicio de Atención Temperá. Perfecto. Gracias pola corrección. O punto número 4. Ten previsto o Goberno local adoptar algunha medida urxente ou realizar algunha xestión ante a empresa suministradora de electricidade para exixir a reposición do servicio de luz e a retirada dos cables tendidos no chan? Hai parroquias e lugares en todo o Concello onde hai postes que están tirados a raíz da tormenta que se produce en novembro do 24 e en algunha situación eses cables están na entrada das fincas, o que supón un perigo importante para
para eses propietarios. Por que Rianxo en Común en 2016, pregunta 5, por que Rianxo en Común en 2016 presentou unha moción para declarar a Rianxo un concello laico e agora apoia decisións contrarias? Houve algún cambio na súa postura ou no contexto político como a configuración dese goberno en minoría e a necesidade de chegar a acordos, ou é debido a que é debido ese cambio agora? En que fase está actualmente o PEXON e cando se prevé a súa aprobación definitiva? Que medidas está a tomar este grupo para garantir solo industrial disponible en Rianxo? Poderíannos explicar, pregunta número 7, poderíannos explicar en base a que está elaborado o calendario de desbroces e limpezas viarias e que ten pensado este goberno facer, e se ten pensado este goberno facer as dúas limpezas como se ven facendo nos últimos anos en Rianxo? O Grupo Municipal Socialista solicita información sobre a aplicación da ordenanza fiscal número 12 no relativo á tasa por entrada e saída de vehículos a través de beirarrúas e reservas de vía pública para aparcadoiro exclusivo, carga, descarga ou calquera outro uso que implica acceso de vehículos de vía pública. Queremos coñecer cantos expedientes foron tramitados ao abeiro desta ordenanza nos últimos 2 anos, cantos veciños e veciñas están a ser notificados do pagamento desta tasa e cal é o perfil habitual das zonas ou inmobles afectados, que explicacións ou información está a ofrecer o Concello á veciñanza afectada sobre a obrigatoriedade deste pagamento, os criterios que se aplican e o procedimento para presentar alegacións ou solicitar revisións. Nas preguntas ao Pleno. Pregunta ao Grupo de Goberno de Rianxo en Común, relativa ás obras. En relación co informe xustificativo para a devolución do aval das obras do proxecto de dotación e ampliación da rede de abastecemento de auga no lugar de Corques en Taragoña, queremos saber se ese aval que non foi devolto á empresa vai ser utilizado para solucionar as deficiencias detectadas e en que prazo. Respecto ao asfaltado na zona de Pousada, preguntamos se a empresa responsable vai acometer os retoques necesarios para garantir a calidad dos traballos realizados previamente. De igual modo, queremos saber se está previsto facer algunha actuación similar na zona de Quintáns. Sobre o pabellón municipal, dada a proximidade do vencemento da garantía este mes de xuño, segundo consta no contrato, solicitamos que se aclare como vai a quedar a situación final e que medidas se tomarán para garantir o mantemento e a correcta funcionalidade nas instalacións. En relación ao novo contrato adxudicado á empresa Novotec, para o mesmo servicio que anteriormente prestou o Calagares, o que supón de novo unha inversión de 14.000 euros aproximadamente. Entón, gustaríanos coñecer cal é o motivo concreto para volver a contratar unha empresa para un servicio similar, en que sentido e con que criterios se vai a analizar a implicación e o uso dos contenedores por parte dos veciños e veciñas, tendo en conta que o propio Concello, como vimos reiterando ao longo destes meses, non está a xestionar de forma correcta o uso dos mesmos. E facemos referencia ao contenedor marrón e aos composteiros colectivos. Queremos facer especial mención á compostaxe e á implantación do contenedor marrón. Por último, pódenos aclarar se a próxima licitación do contrato de recollida e xestión de residuos será conxunta para de forma mancomunada con Puebla e Boiro, ou será por separado e o Concello a licitará de forma única. Gustaríanos coñecer cal é a proposta municipal actual para as actuacións na Casa do Mar. Que estrategia está a seguir o Concello para decentar e poñer en valor ese edificio? Que recursos se van a destinar para garantir unha rehabilitación adecuada? Está previsto a participación e colaboración con entidades culturais, sociais e ambientais nesa planificación e execución de obra? Quedámonos con moitas dúbidas sobre o campamento 2025, sobre esas tasas aprobadas na Xunta de Goberno, e nos extraña un poquinho cal é ese motivo de que este ano nos alegramos de que sexa así, pero cal é o motivo de que se autorizara a facer o campamento máis barato cando en outras situacións similares sempre se alega a que non hai autorización por parte administrativa para baixar o custe dos mesmos.
Entón, gustaríanos entender realmente cal é a xustificación para a reducción dese custo. E tamén nos gustaría saber por que se decidiu suprimir a sede de Asados e aos poucos días mudou a decisión, xerando certa confusión entre as familias e, aparte, que contradecindo ao argumentario que a concelleira expuxo e xustificou esa anulación. Mostramos preocupación e nos gustaría, e preguntamos ao Concello, por que non se contratou unha terceira liña de autobuses para favorecer realmente a conciliación e evitar que os rapaces de Leiro, por exemplo, teñan que facer o uso dunha liña con máis de 12 paradas. Señor alcalde, dende o Grupo Municipal Socialista queremos expresar a nosa fonda preocupación polo feito de levar máis dun ano e medio agardando unha resposta. Xa nos dá igual se é afirmativa ou se é negativa, pero necesitamos unha resposta porque temos un proxecto pendente como Grupo Municipal para poder levar a cabo. Está paralizado e nos gustaría que nos respondera, por favor, se imos poder dispoñer dun espacio para este Grupo Municipal ou non. Presentamos, creo que por terceira vez, unha solicitude. Por favor, respóndanos. Rogamos que se evite calquera tipo de división na atención á veciñanza dentro do Grupo Municipal. Evitar ese goberno, como explicamos, ese goberno de rencor que se basa na non aceptación do non ou na non capacidade de dialogar, e se recoñeza públicamente os esforzos dos deportistas rianxeiros e rianxeiras, especialmente aqueles que teñen logros destacados e que levan o nombre de Rianxo por Europa adiante. Facemos mención especial ao acontecido con Eric, subcampeón de Europa de Kung Fu, e non houve ninguna mención a nivel municipal, cando en outras situacións sí que se está facendo. Así mesmo, debemos de rogar que se poña en funcionamento un sistema de becas para deportistas a nivel individual, independentemente da modalidade deportiva que practiquen, co fin de apoiar o seu esforzo e aliviar a carga económica das súas familias. Dende o Grupo Socialista manifestamos a nosa disposición a colaborar e dialogar para avanzar nesta proposta. Rogamos que se fagan efectivos con urxencia os pagos a Adrián Mosquera, deportista paralímpico e que ten un contrato con este Concello en concepto de representación e promoción deportiva. A día de hoxe ainda non se recibiu o pago correspondente ao período anterior. Rogamos que o aceleren, xa que o fin desa axuda é facilitar que eses ciclos de adestramento sexan posibles e, sobre todo, fágano con anterioridade á firma do novo contrato que seguramente se faga en breve. Consideramos imprescindible regularizar esta situación para garantir o cumprimento dos compromisos adquiridos. Rogamos que se informe ao Pleno sobre os plazos de construcción das parcelas vendidas e que actualmente carecen de actividade algunha no polígono industrial, así como a perspectiva real de ocupación do mesmo. Solicitamos datos actualizados relativos á creación de emprego vinculado ao polígono. Necesitamos saber en que situación está a construcción das parcelas que están vendidas no noso polígono. Non queremos un polígono ocupado pero sin uso, e creo que 2 anos son un tempo suficiente como para poder avanzar e xustificar a non construcción do mesmo. Rogamos que se abran os baños públicos da Torre Tanxil e que, en lugar de pechalos, se realicen as labores necesarias de limpeza e mantemento para garantir o seu correcto funcionamento e servicio á veciñanza e aos visitantes que teñan a honra de acudir ao noso pobo. Rogamos que se implemente unha caseta de atención para os socorristas nas playas das Cunchas, Tanxil e a Torre, equipada con desfibriladores e outro material accesible, como é o caso dos anfibios. Agradecemos e debemos destacar a vontade do grupo de goberno en tratar de mellorar a accesibilidade ás nosas praias. Rogamos que o fagan de forma permanente, non quiten esas plataformas de acceso e, na medida do posible, sigan avanzando nesa liña de mellora de accesibilidade. Teñan en conta o persoal cando fagan a distribución de tarefas
que con 5 persoas que van a contratar será difícil darlle cobertura sin descubrir ninguna das playas antes mencionadas. Rogamos que se dote de rede de abastecemento ao lugar da Devesa e se inicie un plan municipal de abastecemento que informa a veciñanza sobre os prazos e fases previstas para a súa execución. Este lugar en concreto presentou en 2017 xa unha solicitude, polo que consideramos que é un criterio a ter en conta de cara a futuras implementacións de rede de abastecemento. Moitas gracias. Moitas grazas. Complicado que eu sexa breve agora, non? Nós tamén temos preocupación polo SAF, un servicio fundamental para este Consello, que o paso do tempo será máis. Conocemos as dificultades, problemáticas ou incluso, en algúns casos, outra serie de situacións que se veñen dando. Vimos tendo ao largo destes 2 anos, por non ser demasiado exhaustivo, diferentes xuntanzas tanto cos responsables da empresa que van prestando o servicio como por parte da representación das traballadoras, incluso con traballadoras tamén a título individual, onde nos relatan as dificultades que están tendo, e esas dificultades en última instancia acaban producindo incapacidades temporais e acaban producindo incapacidades temporais por sobrecarga de traballo, etc. E acaban xerando malas atencións no servicio, non? Somos plenamente conscientes desto, o que se trata, ou na fase na que estamos, como vimos trasladando, é na fase de regularizar o servicio. Abordábamos esta mesma semana distintos camiños de cara a esa regularización. Quero dicir, pois xa, como se comentou aquí en algunha ocasión, xa na legislatura pasada se fixo unha aproximación a uns custos xerais do servicio, que en todo caso era de fai uns anos e que agora supoño que están moi desactualizados. Con esa mesma entidade, dada o seu coñecemento xa do territorio, houve un contacto para requerirlles unha serie de ofertas sobre unha serie de documentos previos de análise sobre situacións presentes e sobre posibles camiños a futuro, non? Confiamos en que se poida eso abordar non só próximamente, senón ademais que se poida concluir rápido para ter un camiño debuxado. Probablemente, creo que todos somos conscientes deso, a dificultade non será tanto diseñar o camiño ou incluso decidir o camiño, que todos podemos estar incluso de acordo nese sentido, senón ter capacidade para afrontalo dende o punto de vista do incremento do custo que nos últimos anos se van producindo. Basta como exemplo as licitacións que se están producindo noutros consellos nos últimos meses, sen ir máis lonxe boiro, non? O cal non quere decir que non haxa que facelo, que non sea necesario e que non sexamos conscientes das consecuencias, pero efectivamente este súmase a unha lista de servicios que están nesta situación. Afrontar todos a vez cos incrementos de custo que todos poden supoñer é realmente complicado, non? Cando, ademais, neste caso concreto, as aportacións de outras administracións pois seguramente non son da entidade que deberían ser, non? No caso das entradas en vehículos facía un rojo que despois creo que acabou sendo máis ben unha pregunta. Xa contestamos largo atendido sobre o mismo. Calquera cuestión, en todo caso, instos a abordala como xa trasladei en distintas ocasións, instos a abordala directamente co Departamento de Tesourería. Así me manifestou. Non houbo, polo que aquí, en relación ao que aquí comentaba, ningún cambio de criterio, ninguna cuestión que tuvera que ver ca legalidade que non estuvera máis ou menos prevista. Quero dicir, como calquera outra cuestión de trámite, cando se detecta algún erro no procedimento, corríxese, pero non cuestións que tiñan que ver ca legalidade ou non do traballo que se está levando a cabo, que no seu día se abordou no pleno, se explicou, etcétera, non? Comentaba o tema da seguridade vial no Estreito de Fincheira. Precisamente a semana pasada, aínda que se di continuamente que hai listas de espera máis grandes que na sanidade, para se reunir comigo, non é certo. A semana pasada incluso tuve unha xuntanza cos veciños deste lugar
estuvamos vendo estas dificultades que hai ali, que teñen que ver con este paso, non só con este paso, senón tamén co estado das beirarrúas, etcétera, etcétera. A cuestión que conocemos e compartimos, ademais, e que lle trasladamos xa aos técnicos da Deputación. A semana que ven faremos ese traballo de campo tamén con eles para abordar ali as situacións e para tratar de recoller as cuestións que podamos xa ver sobre o terreno, incluso demandas que os veciños poden trasladar directamente aos técnicos, non? Non sei, sinceramente, quero dicir, preguntábame polos prazos en canto á finalización da BU. O último que sei, o último que nos trasladou a propia conselleira nunha xuntanza que tuvemos fai uns meses, era a súa intención de finalizala efectivamente para esta campaña. Entón, a eso me podo remitir. Non teño neste momento información para pensar o contrario. Daquela xa fai, quero dicir, realmente a finalización da obra xa estaba prevista para a campaña anterior. O conselleiro que nos trasladou foi unha serie de imprevistos que xurdiron en fase de obra, que tiñan que ver coa provisión de materiais para a construción, e incluso que tiñan que ver coas condicións climáticas durante eses meses, uns meses fundamentais na fase de execución. Esa foi a razón que nos dou no retraso, e a previsión era que nesta campaña estea a BU operativa. Hasta aí sei, e hasta aí se nos trasladou por parte da Consellería, non? A Consellería nos trasladamos efectivamente a cuestión que ten que ver coa motobomba que señalizou. Xa lle trasladáramos ao Conselleiro de Medio Rural saínte, e trasladáramos xa a actual Conselleira. Ademais de trasladarlo verbalmente nesta xuntanza, tamén se trasladou de maneira máis oficial, incorporando ademais os informes tanto do técnico de medio ambiente como do responsable do servizo de obras, porque tamén botan man desta motobomba para moitas das súas actividades, justificando a demanda que por todos é conocida, que ten que ver co estado calamitoso do vehículo que temos na actualidade, non? A demanda está feita, a insistencia é continua nese sentido, e aí seguiremos, non? O cruceiro de Xogos dos Bolos apuntalouse porque se detectou un pequeno vencemento da estrutura, do conxunto da estrutura, aparentemente, quero dicir, non son o técnico adecuado para dicilo, non son técnico neste momento, pero debe ter que ver con unha... A estrutura do cruceiro propiamente dita está pousada sobre unha base que está rechea con cascote, aparentemente. Entón, ese cascote, polos motivos que sean, pois foi consolidando, foise apisonando, entón se fixo que a estrutura do cruceiro pois inclinara lixeiramente, que a sorte de que bateu contra un edificio que está ao seu carón e freou ese vencemento. O que pasa que unha vez que iso pasou, xerou unha especie de efecto palanca que está a súa vez causando danos na base do cruceiro. Entón, o que se fixo foi facer unha visita ali in situ coa arquitecta municipal, que fixo un informe sobre a situación con as recomendacións, entre elas o balizamento do mismo. Fíxose, redactouse un oficio incorporando ese informe, incorporando a descripción do que se fixera, remiteuse á Dirección Xeral de Patrimonio Cultural a efectos de que teñen conocemento do que se fixo, de cal é a situación, e tamén a efectos isto pode parecer unha chance, non o é, a efectos de que tamén se informe ao titular do ben. É dicir, este tipo de bens habitualmente se atribúe unha titularidade pública que non sempre é tal. Incluso moitas veces nos inventarios públicos aparecen este tipo de bens, pero despois é habitual atopar que son ofrendas feitas por algunha familia, por algún tipo de entidade, etcétera, pero que quedaron aí no limbo, quedaron nun baldío, quedaron na beira dun camiño e, por tanto, atribuíse titularidade pública. Neste caso, que informamos a Dirección Xeral de cal era a situación. En todo caso, descargamos tamén na Dirección Xeral, que en última instancia é a competente na materia, de que informe ao titular de que ten que cumprir con eso. Se finalmente o titular na Dirección Xeral se entende que é este Consello, haberá que actuar en consecuencia, previos pasos de acordo con a normativa vixente, non? Comentaba o tema da axuda sobre residuos. Isto non se solicitou de maneira individual, valoramos solicitarlo de maneira
conxunta os tres consellos os tres consellos que formamos esta comisión da que teño falado, Boiro e Pobra, para a implantación do colector marrón, e para, nesta fase, despois, por distintas razóns que teñen que ver tamén cos outros consellos, pois acabamos vendo oportuno que non era conveniente facer ese trámite, porque prácticamente para o que queríamos empregala todos tiñamos ese tipo de materiais e demais, e non queríamos tampouco distorsionar o camiño que está levando ese traballo, non? Preguntaban os tres grupos, creo, polos trámites sobre o pexón. Os trámites sobre o pexón, ademais, remítome á xuntanza que tivemos aquí co redactor do pexón. Saben, explicoulles, mellor que do que podo facer eu, cal é a circunstancia na que se atopa o pexón, cales son as motivacións, neste caso da Dirección Xeral de Costas, para requerir unha serie de modificacións sobre o texto antes da súa aprobación definitiva ou antes de que eles o informen favorablemente. Ese traballo fíxose, pero entre medias hai unha cousa fundamental que eu creo que tamén o redactor do pexón mencionou, é dicir, había a posibilidade naquela altura, polo menos cando recibimos o requerimento de Costas, de que da asunción de competencias por parte da Xunta de Goberno. Máis adiante houve un acto público en Santiago onde se efectuou esa asunción de competencias. Máis adiante, o 19 de maio, publicouse no DOJA o Real Decreto polo que se fai efectiva a transferencia de competencias, e máis adiante, o 1 de xullo, será efectiva a transferencia de competencias de acordo co Real Decreto. Por tanto, todo isto ten implicacións, non é mesmo que neste momento que sea Costas a quen teñamos que presentemos un requerimento ou que contestemos a un requerimento a Costas, cando dentro de 15 días non vai ser Costas quen teña esta competencia en concreto para o de aquí falamos, para nós é un problema neste momento. Entonces, todo este trámite ven dificultando aínda máis que lle podamos dar contestación efectiva ao que require Costas, que a contestación irá, por suposto, nos términos do que lle trasladou o propio redactor aquí nesta xuntanza, e a partir de aí eu entendo que o camiño é doado, ademais, a partir de aí é quen incluso quen terá as competencias en último será a Administración Autonómica, a Dirección Xeral de Urbanismo. Temos falado desto, son tamén os primeiros interesados en que isto se resolva a maior brevidade, espero que así sea, non? Preguntaba tamén, neste caso creo que xa era do Partido Popular, o camiño polo camiño que vai da Grenla ao Porrón, este camiño que está tan un firme desa horra. Tamén este Real Decreto ten algo que ver con isto. Tiñamos tramitada unha autorización de obra para facer unha actuación aí de mantemento, de reposición dese firme, de tapar un pouco esas fochancas tan pronunciadas que hai ao longo do camiño. O Real Decreto cambia isto, non é necesario agora un réxime autorizatorio, vale con a declaración responsable. Tramitouse xa esa declaración responsable fai unhas semanas, e trataremos próximamente de facer unha actuación ainda que sexa superficial para evitar as fochancas que hai nesa zona, non? Con carácter xeral non, sempre se lle facilita o acceso aos baños do Consello aos traballadores da unidade móvil, o que non se lle facilita o acceso aos baños nas tardes e máis o sábado pola mañá, que é cando veñen, porque por razóns obvias aquí non hai empregados, entendemos que é oportuno facilitarlle unhas chaves da Casa do Consello o que se está facendo é cando neste momento, salvo momentos puntuais ou polo menos durante estes últimos meses, os baños que se poñen exteriores a carón do Consello están abertos os días que eles están. Entón, as horas que non poden vir aquí ao Consello poden ir aos baños estes exteriores. É como se está resolvendo desta maneira. Senón, a calquera outro sitio que está aberto, por suposto que poden ir. A motivo de por que non este aquí é por iso. Se aquí houbera actividade durante todo o fin de semana, pois non habría maior problema nese sentido, non? Tomo nota do tema do espello de xogo dos bolos, tamén do que comenta sobre o Parque da Martela. Aí estuvemos esta mesma semana facendo con unha empresa unha inspección do lugar para tratar de facer algún tipo de
reparacións. Ademais, xa o parque tiña unha serie de deficiencias. Ademais, houve algúns actos vandálicos ao largo dos últimos días que ainda empeoraron a situación en algún dos elementos de xogo. Entón, complica un pouco máis a situación, pero trataremos de ir amañando pouco a pouco, non? Comentaba a pista que vai para o Castriño, que efectivamente hai uns taludes ali que sempre, ademais nesta época de sempre prominente visitación, pois fai dificultoso o tránsito. Taludes, en todo caso, que pertencen a fincas particulares, non? Está previsto que nos próximos días se faga a limpeza nesas vías, e ademais hoxe mesmo nese camiño estábase traballando tamén para unha serie de puntos baches e puntos un pouco conflitivos que hai ali en varias reixas, etcétera, tamén para nos próximos días, ademais da limpeza da vegetación, pois facer algún retoque no firme da pista, tanto no Castriño como máis abaixo en Iñobre e tal. Neste sentido, a colación desto tamén algún outro grupo comentaba, non? Efectivamente, pois o calendario de desbroses que se estipula, o idóneo sería pois poder incrementar o número de efectivos que se dedican a iso, non cabe dúda. Neste momento hai constituída unha brigada que día sí e día tamén está facendo labores de limpeza polos distintos núcleos. Esta semana no Paso, na zona do Paso, Barral, etcétera. A semana que ven irán para a Bacariza. O idóneo sería poder dispoñer de algunha segunda brigada ou reforzar esta, non? Pero a disposición de efectivos é a que é, e tampouco outro tipo de solucións tampouco non ten moito sentido, porque de nada valería empezar antes os traballos de limpeza, porque nesta época do ano, ainda que empezáramos hai un mes, moitos dos sitios polos que fomos hai un mes terían outra vez falta de volver a limpar, non? Entón, dentro dos recursos que temos, trátase de chegar a todos os sitios o antes posible. Farémolo antes, como según está previsto, antes do 1 de agosto, e a partir de aí empezaremos despois xa cara a setembro coa segunda pasada do ano, como ven sendo habitual, non? E a estas dificultades xa nas nosas vías súmanse o que se ven dando tanto nas beiras rúas da Diputación como nas beiras rúas da Xunta. En todos os trazados das estradas no noso termo municipal, o problema é o de todos os anos, e ao final, ainda que sempre o que temos que facer aquí en todos os sitios é instar as administracións competentes a que fagan o seu traballo, acabamos asumindo nós eses traballos por seguridade en moitos dos casos, en algún dos treitos, non? Entón, en principio, nas estradas da Diputación a previsión era que empezaran os traballos a día 1 de xuño. O último que se nos trasladou era que había unha serie de dificultades para que eso fora así. En esas estamos. No caso da Xunta, nin eso, porque estas semanas previas operarios da Xunta de Galicia estuveron facendo traballos na AS305 que se limitaron a pouca cousa, porque a vista está cales son os resultados, non? Comentaba tamén o tema do camiño a orixe. Ademais, no camiño a orixe no noso Consello ten unha serie de deficiencias en varios puntos, na zona da Bacariza fundamentalmente, en outros, nos outros consellos tamén. Entón, está previsto no ámbito da mancomunidade licitar algún tipo de contrato que permita facer un certo mantemento desta ruta e que nos libere aos consellos desto, e máis que permita tamén que non haxa diferenzas entre os consellos a hora de facer os mantementos e outra serie de cousas. Nos próximos días teremos o pleno para a aprobación dos orzamentos, algo que ademais na mancomunidade hai anos que non pasa. Unha vez que teñamos eses orzamentos, pois iremos adiante con esta licitación que está prevista, non? Creo que está. Preguntaba, nas preguntas que aquí formulou o PSOE, preguntaba pola auga en Corques, que efectivamente o aval non se devolveu á empresa que efectuou a obra, unha obra además que coincideu no cambio de legislatura, estaba empezada na legislatura anterior, rematou aos poucos días de comezar esta legislatura. Detectouse con unha serie de puntos que non se acabou de acordo que estaba no proxecto, por tanto, estimouse en Xunta de Goberno non devolver ese aval, requerirlle á empresa, como se fixera con anterioridade, que reparara
bueno, son cuestións menores, pero son cuestións en todo caso que teñen que vir facer, non? Como tamén se farán esas retoques na zona de pousada de Quintáns que quedan por facer, ainda que na de Quintáns xa nestas últimas 2 semanas a empresa que fixo os traballos estuvo traballando nese sentido, non? O vencemento da garantía do pabellón municipal é na data na que se sinalou, pero antes vense o prazo que se lle dou á empresa desde o Consello de Rianxo para facer as reparacións oportunas e corrixir os desperfectos detectados. Veremos a ver, non temos conhecemento, ainda que se requireu que o fixera e se solicitou información ao respecto, non temos conhecemento da intención da empresa que fixo a obra nese sentido, si vai acatar o requerimento que lle fixemos, si ten intención de non atendelo, ou sexa como sexa, a partir do plazo a partir do vencemento do plazo que lles demos, pois tomaremos o camiño oportuno, que non pode ser outro senón acometer as reparacións pola nosa conta que haxe que acometer. Haberá que ver orzamentariamente como é máis oportuno facelo e a partir de aí iniciar os trámites oportunos nas vías que corresponda para reclamar as responsabilidades que haxe que reclamar ás empresas, entidades participantes nesta obra, non? Preguntaba polo contrato con esta entidade que se chama Novotec en relación á licitación do servicio de recollida do lixo, limpeza viaria, etc. O motivo é doado, é dicir, o traballo que no seu día se fixo por parte de outra entidade é un traballo interesante, moi productivo, que sirve para avanzar nese sentido, pero desde que aquilo acabou hasta o día de hoxe houve cambios legislativos fundamentais, en particular a lei do 2022 que absorbe a directiva europea nese sentido e que obríganos a adaptar o servizo que estaba previsto a esta directiva, e ademais que o contrato que se firma con Novotec non é só ou non é para a redacción dos pregos como tal, cousa que acabará facendo, sino que tamén é para orientación e redacción das ordenanzas que deben acompañar a licitación, tanto a ordenanza do propio servicio como a ordenanza fiscal de ser o caso, non? Unha empresa que ademais de empezar os traballos de recopilación de datos oportunos, xa nestes días está facendo tamén traballo de campo para evaluar a situación actual. En relación a iso, non podo dicir neste momento se a licitación se fará de maneira conxunta ou de maneira individual. Quero dicir, o traballo que se está facendo por parte dos 3 consellos aos que antes se aludía é precisamente o mismo, facer un estudo individual para cada un conocer a súa propia realidade, o seu propio definir a súa propia orientación, etc. E a súa vez farase ese traballo conxunto. A partir de aí chegará o momento no que haxe que tomar unha serie de decisións fundamentadas en cale desas opcións a máis interesante para cada un dos consellos. Se todos os consellos estiman que o máis oportuna de maneira conxunta, pois así se tratará de facer. Se os consellos estiman que é de maneira individual a máis beneficiosa, pois entendo que ese será o camiño a coller, non? En relación á proposta para a Casa do Mar, remitirei directamente o proxecto, ademais nos próximos días publicarase a licitación, e ademais preguntaba tamén verbalmente por algunhas cousas máis. As tasas do campamento, bueno, eu creo que agradecíanos que baixaran, pero... Perdón, señor Bustelo, podíamos repetir o punto referente a Casa do Mar, porque eu creo que entendínlle que nos próximos días se iniciaba unha licitación, pode ser? O proxecto para a rehabilitación do Casa do Mar licitarase nos próximos días. Casa do Mar ou Museo do Mar? Non pregunto. Bueno, non sei. Eu tiña apuntado o Museo do Mar aquí. Fai referencia á Clínica Bella. Pois non será a licitación, pero remitirei o proxecto igualmente. Evidentemente a licitación non se irá nos próximos días. Por eso preguntaba, porque me chocaba... O proxecto remitirei. Apaga o micro, porfa. Nas tasas do campamento, entendíñe que nos agradecía que baixaran, pero non baixaron. As tasas son as mesmas que o ano pasado. En términos... Todas as tasas son as mesmas que o ano pasado. O tasa total do campamento son 120 euros e a partir de aí unha serie de bonificacións por unha serie de circunstancias. En todo caso, é as mesmas que o ano pasado, insisto. E ademais, preguntaba pola cuestión da sede de asados, que en primeira instancia se vía que se podía prescindir dela, non por
porque nos gustara máis ou menos facelo, senón porque nos últimos anos a tendencia que se viñamos observando era unha diminución importante dos usuarios nesa sede. Incluso cada vez que acaban os campamentos se lles solicita se lles facilita unhas enquisas ás familias. Unha das cousas que moitas familias usuarias desa sede manifestaban era que o propio baixo número de rapaces e rapazas que ali iban era un motivo de non ir ali, porque entendían que eso non era atractivo para os rapaces ou para as rapazas, ou que non permitía facer unha serie de actividades con outras sedes sí, etcétera, etcétera, non? En todo caso, que se facilitou nas prescripcións foi, e ademais informouse así a xente que preguntou, non? Que se indicara esa intención de usar esa sede no caso de que houbera esa sede. Detectado que había maior interés que os anos precedentes, pois activouse esa sede sin problema ningún e estará en funcionamento, non? E preguntaba tamén pola liña de autobús. A liña de autobús en relación aos campamentos púxose tamén atendendo a esas enquisas que as familias nos demandan. A partir de aí, sorprendentemente, a demanda ou a xente que solicitou o autobús foi notablemente menor que o que manifestaba o interés nas enquisas, e fundamentalmente foise a 2 líneas e non a máis por unha cuestión estritamente económica. A parte que asumía o Consello para poñer estas 2 líneas de autobuses estaba no entorno dos 25.000 euros. Por tanto, crear unha línea a maiores, pois estaríamos falando de unha cantidad maior, ou no caso de que a tasa que se lle requería ás familias no caso de haber o servicio diminuire, pois o importe a aportar polo Consello de Rianxo tamén sería notablemente superior, non? Por tanto, por eso se puxo tanto o importe que se puxo como as líneas que se puxeron, por ese pola disponibilidade orzamentaria que poderíamos ter para facelo, non? Pregunta habitualmente polo espazo para o grupo, o mesmo dereito que teñen os outros grupos aquí e que teníamos nós no pasado. A resposta é a mesma, é dicir, os espacios que temos municipais pois están sendo usados todos de maneira continua por todas esas entidades. De feito, hai que facer encaixe de bolillos para facilitar eses espacios ás diferentes entidades deportivas, asociativas e demais do Consello de Rianxo. Por tanto, o idóneo sería dispoñer de multitud de espacios para o uso de fruto de todo tipo de entidades asociativas e, por suposto, tamén dos partidos políticos ou de calquera outras entidades. En base á disponibilidade destas zonas poderemos ir atendendo este tipo de demandas, pero neste momento é a situación que temos, e a situación ademais que se viña dando, non? Creo que preguntaba tamén polos baños públicos das algunhas das praias, e a razón pola que non se abren os baños públicos polo de agora no mes de maio tamén é a mesma que viña sendo nos últimos anos. É dicir, no momento no que non se incorporan as persoas que se incorporan no verán para efectuar a limpeza non só das praias, senón tamén dos baños, non se abren os baños, porque non hai persoas que se poidan ocupar da súa limpeza. No momento no que estas persoas se incorporen, que será no próximo mes, pois abrense os baños e ábrese todo tipo de instalacións propias das praias. Eso non cambiou, nin cambiará a futuro, non? E despois, en relación ás preguntas que formulaba por escrito, en relación á pregunta primeira, contesto sempre o mismo e contesto hoxe tamén. Como sabe, vimos traballando na licitación de diferentes servicios que levan moitos anos nunha situación inadecuada, entre eles o que menciona, o servicio de recollida de lixo, o servicio de axuda no fogar do que antes falaba, etcétera, etcétera. Pouco a pouco iremos licitando todos eses servicios en función tamén das nosas propias capacidades, non? En relación á segunda pregunta, nos campos de fútbol veñense efectuando traballos de mantemento que incluyen, por suposto, sistemas de iluminación. Ademais, fai unhas semanas, como tamén supoño que saben, pedimos unha subvención para cambiar todo o sistema de iluminación do campo municipal da Lomba por un importe de 60.000 euros. Veremos a ver se conseguimos eses fondos, espero que sí, non? O servicio que menciona na pregunta terceira está en fase de licitación e adjudicación. Cando esta fase remata, pois trasladaremoslle toda a información oportuna sobre o proceso, o adjudicatario, etcétera, etcétera, pero neste momento, insisto, está ainda en fase de licitación e adjudicación, non? Na pregunta cuarta, pregunta por unha serie de deficiencias no tendido eléctrico, que en todo caso non é tendido eléctrico municipal, entendo que é o tendido eléctrico das empresas encargadas do transporte de enerxía. Cada vez que se detecta algunha incidencia nese sentido, tamén nos tendidos das compañías telefónicas,
ponse no seu coñecemento, insísteselles na urxencia de facer esas reparacións, e hasta aí podemos facer, máis alá de actuar tamén en casos de emerxencia ou seguridade para as persoas, que neses casos evidentemente tomamos as decisións que haxe que tomar, non? En relación á pregunta quinta, o que lle podo decir é que non houve ningún cambio de postura. Xa contestei o que ten que ver co pexón, e tamén xa contestei, creo, o que me pregunta sobre o plan de mantemento de viais. Vai se facendo en función das necesidades que se van detectando, en base ás disponibilidades de recursos humanos que temos. Sí, faremos, por suposto, 2 pasadas, como tamén xa se fixo o ano pasado, este ano farase o mismo, non? En relación á pregunta 8, pois, de memoria non lle podo facilitar toda esa información que facilita, pois trataremos, transmitirei ao Departamento de Tesorería para facilitar a maior brevedade. Con isto damos por rematada a sesión.